A tu empresa. Ven al mundo audiovisual con Ruta de Comunicaciones. Profesionalidad, estilo. Ruta de Comunicaciones. Producciones audiovisuales. Diseño y publicidad. Vídeos industriales. Spots publicitarios. Imagen corporativa. Diseño y publicidad. Ruta de Comunicaciones. Ponle imagen a tu empresa. Moi boas noites. Estamos a piques de principiar o que lles fomos ofrecendo xa durante toda a semana. Un debate no que queríamos, basicamente, pulsar a opinión dos distintos partidos políticos do Concello da Estrada sobre o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Un plan xeral que saben vostedes que neste momento está xa en fase de exposición pública, estará ainda durante prácticamente 2 meses, pero nos o que queríamos era coñecer, basicamente, todo o que podía dar de sí, non só xa o plan, senón ademais o futuro da Estrada en función do propio plan. Por eso, invitamos a que estivesen con nos, por un lado, os responsables neste momento do Concello da Estrada en canto á elaboración do plan. Falo da concelleira de Urbanismo, Irene Aguiar, que declinou a súa presencia, tamén do alcalde estradense, José Antonio Dono, tamén declinou estar hoxe no noso debate, pero si está representando, neste caso, o Partido Socialista, e ao mesmo tempo o alcalde da Estrada, Manuel Otero Espiño, que saudamos en Espiño. Moi boas noites. Hola, moi boas noites. Tamén invitamos, neste caso, a Raquel López Doce, a concelleira de Medio Rural e primeira tenente alcaldesa do Concello da Estrada, pero neste caso en representación do BNG. Raquel, moi boas noites tamén. Boas noites. Está con nós, por outro lado, o que foi concelleiro de Urbanismo, precisamente, do Concello estradense, no goberno do Partido Popular, actualmente dentro do grupo de non adscritos no Concello estradense, pero basicamente o que queríamos era da súa experiencia como responsable de urbanismo durante moito tempo e o responsable tamén do plan que non chegou a aprobarse na Xunta de Galicia, pero sí no propio Concello. José Manuel Reboredo, moi boas noites. Boas noites. E está tamén con nós o cuarto, neste caso, desta mesa, José López Campos, que é, neste caso, o responsable, o voceiro do Partido Popular no Concello estradense, que nos últimos tempos, nas últimas semanas, veo facendo tamén fortes críticas ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. José López Campos, moi boas noites. Hola, boas noites. Básicamente, voulles a tentar de explicar como vai funcionar isto. Vai ser moi rápido, temos unha hora, aproximadamente, unha hora para poder debatir sobre o Plan Xeral. Iremos inicialmente facendo o que será unha exposición sobre cada un dos partidos para que, de alguma maneira, por enriba da mesa o que son as intencións e ao mesmo tempo as visións dos distintos partidos políticos, precisamente a hora de que se poida chegar a ese pleno de aprobación definitiva ou non. Veremos se sacamos algún tipo de conclusión sobre eso, e despois debatiremos sobre o propio plan de maneira absolutamente libre, lógicamente, eso sí, rogo a todos, por aquilo de que teñamos a posibilidade de que se nos entenda, de non falar a vez, todos a vez, porque non sería moi difícil, e ao mesmo tempo, bueno, os puntos quentes do plan que están encima da mesa e que todo o mundo pois xa ten, neste caso, conciencia deles. Pero eso será despois. Agora, se les parece, principiamos. Creo que o turno neste caso será para Manuel Otero Espiño, entre outras cousas, en representación precisamente do alcalde da Estrada e tamén do Partido Socialista, para que, someramente, señor Espiño, poida, de alguma maneira, pintar as liñas maestras do plan xeral que agora mesmo está xa para a súa aprobación, en tanto o que é os veciños, en tanto que son as alegacións e, posteriormente, a aprobación, se se chega a pleno. Ben, en primeiro lugar, quixera facer un pouco de didáctica de urbanismo, algo que recomendei sempre. En primeiro lugar, decir o que é un plan. Un plan non deixa de ser algo, senón que é un documento municipal, un documento normativo, arranca do ano 1956 da lei estatal, e, evidentemente, é un documento que vai a organizar un territorio do xeito que esta corporación considere, pero moi limitado, evidentemente. Hai que partir do suposto de que temos unha legislación estatal que marca uns criterios básicos, ou se as comunidades autónomas teñen plenas competencias en materia de urbanismo, e, por tanto, son as que marcan
a legislación, de aí temos a lei do solo do ano 97 e posteriormente a lei 9/2002 que a que actualmente está en vigor con algunha que outra modificación. Por tanto, hai que partir do principio de que os concellos teñen a capacidade de impulsar os plans xerais de ordenación municipal, pero non son os que marcan, digamos, as grandes generalidades que pode ter a ordenación do territorio, porque veñen limitadas precisamente por esta lei, primeiro estatal nos criterios básicos e logo autonómica na legislación general. E ademais a todo isto tamén ten outra limitación na legislación sectorial. Pensemos, por exemplo, no que nos afecta a nós, lei de carreteras, lei de hidráulicas, espacios naturais, etc. Hai unha serie de limitacións que veñen impostas desde arriba, precisamente condicionando un plan. Nestes momentos, o Concello da Estrada acometeu a elaboración deste plan, que consideramos que vai a dar unha resposta satisfactoria. Evidentemente non se pode fazer un plan para cada un dos cidadáns, pero sí que vai a dar unha resposta general aos intereses do colectivo dos estradenses. Porque este plan, primeiro, decía das limitacións legislativas que tiña, e partimos das limitacións que nos impón a propia orden da Consellería do 5 de maio de 2006. Mete unha serie de restriccións respecto ao anterior plan, polo que automáticamente hai que fazer esas correccións e adaptalas a esta orden do 5 de maio do 2006. Eu que entendo, e así o pensamos desde o Partido Socialista e desde o Grupo de Goberno, que evidentemente é un plan conceptualmente ambicioso, intenta dar resposta maioritariamente ao colectivo estradense, prevé un desenvolvemento armónico do espacio urbano e un equilibrio no ámbito rural, pretende dar resolución aos graves problemas que ten a estrada en base ao crecimento futuro. Pensemos que o anterior plan contemplaba un crecimento desmesurado en torno a 150.000 habitantes en 10 anos. Eso é un milagro, ou había un boom demográfico impensable, ou evidentemente era un plan falto de realidade e de xuste a dinámica poblacional que podía ter a estrada. Entendo que é un plan ordenado, que busca un crecemento ordenado, sostible, que palía a actual deficiencia en dotacións, equipamentos e demais equipamentos que pode ter a estrada, provoca unha concentración do solo industrial e non tan disperso como se contemplaba no anterior plan, e sobre todo o máis importante e significativo do mesmo posiblemente sexan os equipamentos sociais. A estrada, desde a súa origen e desde os anos 20, contemplaba unha única zona verde, que é a actual Alameda. E en estes momentos este plan contempla 300.000 metros cuadrados, es decir, 30 hectáreas de terreno, precisamente para subsanar e paliar ese déficit histórico e además descentralizos e medios en toda esta periférica. Contempla tamén aparcamentos, outros graves problemas que ten o noso Concello en estes momentos, e sobre todo en días de mercado, e unha das plazas máis significativas, ou das dotacións máis significativas en esta materia é precisamente no entorno da Rúa do Miño, cara ao tema do mercado, que se usaría ese problema de aparcamentos con 5.000 metros cuadrados no menú. Pero sobre todo, a humanización do entorno urbano. É dicir, de un desenvolvemento urbanístico interesante nas 3 últimas décadas do século XX, pero un desenvolvemento caótico, desordenado, deshumanizado. O que pretende, precisamente, este plan xeral é darlle calor, darlle vida, e que os cidadanos da estrada se sintan a gusto no mesmo. Desde este punto de vista, eu creo que se cumplen cos fins para que vai a ser desenvolto este plan. Desde logo, dará unha resposta satisfactoria a todos os ciudadanos e creo que será, digamos, o plan que sea motor dinamizador do desenvolvemento socioeconómico futuro da estrada. Por lo menos así o desexamos. Así o esperamos. En todo caso será, por suposto, sempre, en definitiva, o ciudadano que vai a estudiar ao final, non só deste debate, senón sempre despois da aprobación do plan ou do que veña no futuro, o que ten que xulgar sempre, repito, por si mesmo os distintos condicionantes. Seguimos buscando básicamente esa primeira impresión. Raquel López Doce dende o BNG, tamén esa somera, por favor, do señor Espiño. Xa se me marchou bastante do somero, pero en todo caso somera explicación sobre a posición do BNG sobre o plan. Ben, eu creo que para todos os estradenses
é unha evidencia a necesidade que a Estrada ten dun plan xeral. Esa necesidade é acuciante xa desde comezos dos anos 80, foise incrementando cada vez máis hasta facerse neste momento imprescindible. Para o BNG xa sabedes que o plan xeral se recoñece como esa necesidade principal que ten o noso Concello por moitos motivos que falaremos despois, necesidade de obter solo industrial para que se implanten novas empresas no noso Concello, necesidade dos particulares para edificar as súas vivendas, necesidade de novas zonas verdes, como comentaba Espiño, de equipamentos imprescindibles como aparcadoiros en superficie. É dicir, son moitísimas as necesidades que non teñen máis solución que tras a aprobación do plan xeral. Tampouco hai ninguna novidade, é dicir, que a incorporación do BNG ao goberno do Concello da Estrada tras as últimas municipais hai agora dous anos, tiña, e así ainda sigue sendo unha cuestión básica, conseguir esa aprobación do plan xeral de ordenación municipal. No acordo no que establecemos as reglas de xogo entre o BNG e o PSOE para formar ese cogoberno e mantelo posteriormente, establecíase unha especie de folla de ruta en relación ao plan xeral. As 10 páxinas da orde que tamén mencionou Espiño da Consellería de Política Territorial competente naquel momento, denegando a aprobación do plan xeral do Concello da Estrada por moitísimas razóns, non deixou agás, creo que o tomo de patrimonio, ningún do resto dos documentos que integraban o plan xeral sen tocar, é dicir, todo estaba mal. É dicir, hoxe ten que recoñecerlo aquí tamén o señor Reboredo, anterior responsable nesa materia co goberno do Partido Popular no Concello da Estrada. O documento que hoxe está en exposición segueu esa folla de ruta que establecemos cando entramos no goberno. Sabíamos que había que facer un recurte nas áreas de expansión do rural. Nós entendemos que ese recurte o mellor era facelo atendendo ás necesidades de construción inmediata que tiñan os nosos veciños e veciñas. Había naquela altura, e hoxe siguen na mesma situación, moitas persoas que tiñan unha conta de aforro de vivenda estaban aforrando e tendo unha das desgravacións para construir as súas vivendas, tiveron que cancelar esas contas moitos deles. Establecemos esa folla de ruta, fíxose aquela fase de presentación de compromisos de construción a curto prazo, é dicir, no prazo de 5 anos, buscouse un equipo redactor competente que corrixise todas as deficiencias que tiña o plan xeral, e como xa comentou Espiño, pois cuestións básicas para o BNG e que forman parte dese compromiso de cogoberno que é público para toda a cidadanía, está colgado ademais na páxina web, recolle este documento esas cuestións que nos entendíamos como elementais. Neste momento a cidadanía pode apreciar o conxunto de documentos que compoñen o plan, non só o que son os núcleos rurais, que parece que é no que se fai énfase, e o plan xeral é moito máis. Creo que todos coincidimos na necesidade de que o plan xeral se aprobe canto antes. Non satisfará a todo o mundo, porque ningún plan xeral o fai, pero desde logo eu creo que sí nos vai a satisfacer un pouco a todos, porque vai a permitir o desenvolvemento tan necesario para a estrada, non? É dicir, senón non vamos a ter viabilidade socioeconómica como Concello. Bueno, pois despois precisamente de que Raquel López Doce nos dese tamén a súa opinión, nos falamos con, neste caso, José Manuel Reboredo, para que tamén, dende a súa experiencia e ao mesmo tempo, dende a súa, neste momento, situación no que é a política municipal, nese grupo de non adscritos, pois poida decernos, ainda que xa con achecamento, obvio, hacia o Partido Popular, díganos cal é a súa opinión tamén, esa primeira posta en este ano. Bueno, ante todo, boas noites a todos. Non temos dúbidas, eu creo que ninguén na estrada pode opinar de fondo no sentido contrario, é dicir, todos queremos necesario e urxente a aprobación dun plan xeral
pero é evidente que un plan xeral afecta o patrimonio directo de todos os vecinos, e por tanto hai que presentar un plan o máis ambicioso posible. Nós, desde a nosa posición como concelleiros non adscritos, sempre manifestamos a nosa predisposición a colaborar, a participar na elaboración ou na corrección do documento que foi denegado no seu día, pero evidentemente non tiñamos a posibilidade ou non se nos dou a posibilidade desde o goberno municipal para aportar a ese documento, non? Por tanto, nos temos que decir hoxe que é un documento que non satisface as nosas demandas, ou diríamos as necesidades que nos entendemos que ten o veciño da estrada con relación ao plan, non? E por tanto decimos que é un plan que non nos gusta por 5 razóns fundamentais. Primeira, porque corta ou a cuarta mellorita a posibilidade de crecemento do rural dun xeito brutal. É dicir, na redacción do novo documento a gran parte da ciudadanía que vai a pagar o pato vai a ser o ámbito rural. É dicir, eso está super claro, non? E non é certo que o 95% dos núcleos tradicionais leven área de expansión. Eso non é certo. Verémoslo cando o documento pase a exposición pública do xeito directo, non? Pero, é máis, as que levan área de expansión son tan ridículas que prácticamente son inmerecentes, é dicir, non é necesario facer referencia a elas. Tamén entendemos que non nos gusta porque no ámbito urbano delimita o solo sin respetar a igualdade de dereitos de todos os cidadãos. É dicir, nos entendemos que calquera actuación que se poña en canto a clasificación do solo sobre a mesa ten que ser respetuoso cos dereitos de todos os cidadãos e tratar a todos os cidadãos do mesmo xeito. E nos entendemos que non é así, discrimina a uns e favorece dun xeito decidido a outros, pero en persuicio sempre dunha maioría. Non me gusta tampouco porque rompeuse ou rachouse o consenso que había en certos aspectos do plan que todos consideramos no seu día que eran fundamentales garantir a súa preservación para que o futuro da nosa vila fose armónico e creando unha sociedade de benestar para todos os veciños, non? Pois eso tampouco non se respeta. Vexase, por exemplo, o tema dos xardíns municipais, que supoño que sairá ao longo da noite, non? Tampouco compartimos o que se leva dicindo por activa e por pasiva de que as correccións recollen exactamente a orde que denegou o plan xeral o 5 de maio de 2006. Non o recolle ou sea, non respeta, decimos, esas correccións. Tamén supoño que cando falemos do solo urbano, pois poríamos encima da mesa. En definitiva, a última razón é que estrangula o rural dun xeito, como dixen antes, decidido en beneficio do casco urbano. É dicir, o gran beneficiario aquí desta clasificación de plan xeral é o solo urbano, que absorbe tal cantidad de población, diríamos, ¿no? Ou de edificabilidade, que, evidentemente, seguindo as directrices que marca a lei do solo, ou neste caso a Dirección Xeral do Urbanismo, pois fan inviable que se poida tamén ir máis alá na limitación de núcleos. Pero tamén teño que decir, aquí falouse do plan anterior. É dicir, o plan anterior, teño que decir que, evidentemente, presentaba erros que a conseguiría sin reflexión, pero temos que decir que ningún Concello de Galicia aprobou o seu plan a primeira de cambio. É dicir, redactase un documento, trátase de ser o máis ambicioso posible para que teñan cabida o maior número de veciños que veían colmatadas, diríamos, as súas necesidades urbanísticas, e en isto tamén estamos todos de acordo. É dicir, creo que foi un exemplo de transparencia, de traballo nas comisións na redacción do plan anterior, e atenderonse, discutironse unha cada unha das alegacións e tratouse de ser excesivamente ambicioso posiblemente, pero era con un único objetivo de favorecer, diríamos, as demandas dos veciños. Pero tamén é curioso, é dicir, hoxe estamos escoitando aquí unha mensaxe por parte dos portavoces do goberno municipal que non escoitamos durante 4 anos ou durante os 3 anos da tramitación do plan anterior. Agora dice que o Concello non ten competencia absoluta, eso sabíamos, que a lei é moi restrictiva, que, por tanto, hai que facer caso, diríamos, evidentemente, hai que seguir as instruccións que dita a Consellería, e, en definitiva, estáse preparando o terreo para trasladar ao veciño que, bueno, pues este é o que hai que conformarse, non queda outro camiño. E nós decimos, sí, hai outro camiño, esperemos que na fase de exposición pública o goberno sexa sensible que as propostas que se fagan desde o grupo de oposición e tamén que as propostas que fagan os vecinos.
Pois tamén para cerrar este ciclo de primeiras intervencións, o turno agora é para José López Campos, voceiro do Partido Popular, ademais especialmente crítico nos últimos días co tema do plan xeral. Bueno, boas noites tamén a todos. Crítico, non, realista, non? E o veremos nesta tertulia como vamos a ir desgranando pouco a pouco aspectos fundamentais do plan xeral que eu creo que van a deixar claro cal é o documento que se pretende presentar á cidadanía e desde logo que a nós non nos parece o documento máis axeitado. De todas formas, eu quero tamén puntualizar varios aspectos e me parece importante destacar un punto de partida distinto no ano 2009 do que había no ano 2006 cando se aprobou provisionalmente o documento do plan xeral despois de máis de 60 comisións informativas e por dunha transparencia a que desde logo este goberno actual do Partido Socialista Obrigado non nos ten acostumados, non? Hai unha diferencia fundamental e é que o Partido Popular no ano 2009 quere aprobar o plan xeral. Esa é unha das grandes diferencias e un dos grandes contextos distintos que existen na actualidade. Eu o digo porque estaba claro que no anterior plan xeral, no ano 2005, nin o Partido Socialista nin o Bloque Nacionalista Galego querían aprobar o plan xeral. Esa é unha gran diferencia que eu creo que todo o mundo debe de saber e, polo tanto, a predisposición do Partido Popular é boa cara a un plan xeral que recolla as realidades e as necesidades do noso Concello. Non é cuestión de recuperar aquí capítulos pasados, pero creo que se alguén hai sospeitoso de utilizar políticamente o plan como unha base electoral e de rentabilizalo políticamente nun voto en contra nun pleno e despois facendo, como digo habitualmente na caverna socialista, as súas maniobras para intentar dinamitar o plan xeral da estrada, está claro que ten nombres e apelidos e, polo tanto, non o que está claro que é unha gran diferencia e, de momento, en política ainda nos diferenciamos un de outros e o Partido Popular está na línea e na labor de que a estrada teña un plan xeral o máis rápido posible e eu empeñarei o meu traballo, o meu esforzo en conseguirlo. Ese é un tema importante. Despois tampouco non entendo o entusiasmo co que o Partido Socialista e o BNG defenden este documento, non? Eu creo que sería convinte que a súa estrategia, os que viñeran a esta tertulia, pois a intentar pasar de puntillas e pasar o trago de vir a un debate no que, desde logo, non teña nada que ganar e os datos que poñeremos en riba da mesa e eu pois, me preocupei de analizar o documento e de ver aspectos que creo que son flagrantes e claramente rechamantes, non? No documento que despois veremos, sin entrar en detalle, porque eu creo que non é o debate tampouco hoxe entrar en detalle, pero sí a grandes rasgos, pues, analizar un pouco o documento e ver que este documento de plan xeral é unha copia pirata, é unha mala copia do documento que presentou o Partido Popular no ano 2006. Eu quero recordar que este non é un novo pexón, é un pexón adaptado e modificado sobre a orde do 2006 sobre o documento inicial que parece ser que tan falso recordo tempo o PSOE po BNG e que tan mal traballo fixo o equipo redactor, pero é o documento sobre base sobre o que están traballando eles e, polo tanto, ou non era tan malo ou se o era, desde logo, o traballo feito por este equipo de goberno o empeorou todavía máis e o veremos e os datos o dirán e os datos, ademais, pois o que é medible, desde logo, pois non é opinable e o cuantificaremos as decisións tomadas polo goberno en ese aspecto. Eu creo que difiero totalmente o señor Espiño si pensa que realmente este documento vai ter unha resposta xeral satisfactoria como el dixo e que a cidadanía vai a entender este documento de plan xeral. Discrepo bastante e me parece que os tiros van por outro lado. Entendo que sí, a cidadanía podría entender que no momento actual o goberno cambiara, mudara de estrategia e, en vez de coaccionar os veciños para que non presenten alegacións, como é o seu lexítimo dereito, os incentivaran a presentar alegacións para mellorar un documento que, desde logo, está ferido de morte na súa tramitación. É un documento que asfixia o desarrollo futuro do noso Concello e, desde logo, pon moi en entredito o futuro, tanto socioeconómico como empresarial, e a actividade e a dinámica de crecemento que podría ter desarrollado o noso Concello e que podría ter no futuro, non? Me parece que son aspectos que un documento que ao final o que consigue facer un cuello de botella e limitar as posibilidades de desarrollo, as posibilidades de crecemento e condicionar de gran maneira todas esas posibilidades de vida no noso rural e no casco urbano, me parece que non é un documento para, por lo menos, sentirse orgulloso. Eu entendo que é o que teñen que facer.
e entendo que o teñen que defender ca maior dignidade posible, pero é un documento dificilmente defendible. E o digo porque do Partido Socialista entendo que é o pai da criatura e que, polo tanto, non lle queda máis remedio que falar ben dela. Me extraña moitísimo a actitude do BNG, porque eu tuve a suerte de estar na legislatura pasada e, bueno, desde logo, quen lo ha visto e quen lo ve, non? Do que se reclamaba e do que se pedía na legislatura e nas comisións anteriores, de que cada veciño, polo menos, tiña que ter unha finca urbanizable, que había que ir aos límites máximos legales que permitía a lei, aspectos que, desde logo, como retórica política está moi ben, pero, por suerte ou por desgracia, os ciclos políticos van cambiando os gobernos e van permitindo que os que estuveron na oposición durante 16 anos teorizando sobre a política lles toque gobernar e fagan exactamente o contrario do que dixeron durante 16 anos. E iso é o bo ou malo que ten a política, o vemos na Estrada e o vimos na Xunta de Galicia tamén con un bipartito que fixo exactamente o mesmo, non? E os resultados aí están. E, polo tanto, eu creo que é un documento no que debemos de traballar. Estamos a tempo ainda de retomar o consenso. Eu creo que estamos a tempo de incitar ou de predispoñer os veciños a que melloren un documento, porque nadie mellor que os veciños coñecen o noso rural e coñecen a nosa riqueza patrimonial, e desde logo entendo que queda un camiño importante por diante. Espero que despois deste período de alegacións haya un cambio de actitude no goberno e se veñan a un diálogo e todo sea en beneficio de que teñamos un plan xeral na Estrada definitivamente despois de tantos anos, no que tamén recoñezo a responsabilidade do Partido Popular, no que gobernou 16 anos e non foi quen de aprobar un plan xeral. Pero, independentemente deso, temos que falar de futuro e eu creo que nos toca aquí falar do que nos queda por vivir e dos proxectos ilusionantes que nos quedan por diante. Eu creo que a Estrada, desde logo, para min ten moito éxito e moito futuro ainda por vivir. Bueno, postas encima da mesa as distintas valoracións de cada un dos invitados a esta tertulia aquí en esta televisión. Agora, centrámonos agora non teremos ningún tipo de turno fixo, senón que intentaremos, eso sí, repito unha vez máis, na medida do posible, manter un certo orden para poder falar civilizadamente. Eso xa está todo perfecto, pero sí no sentido, sobre todo técnicamente, de que poderan escoitarse as cousas, porque se falamos todos a vez non se vai poder escoitar e ao mesmo tempo, bueno, entramos en debate. Se lles parece, a primeira parte, que me parece que quedou un pouquiño neste momento, por menos desde a miña sensación periodística, foi esa, en entredito que pode levantar un pouquiño máis de suspicacias ou alo menos de controversia, é o tema dos núcleos rurais, do rural e, por suposto, das ampliacións ou das posibilidades que poden ter os veciños no rural. Logo iremos ao casco urbano, pero entramos no rural. Non sei se alguén quere empezar polo Cedemos a palabra a muller que temos na mesa hoxe. Bueno, agradezolle a cortesía, mas como pedín a palabra, pois estupendo, non? Imos ver, hai varias cuestións ao respecto do rural que tanto... Perdón, Raquel, simplemente unha cousa, como xa houve algún tipo de mencións entre vós, pues, evidentemente, pido disculpas por interrumpir a Raquel, pero desa maneira xa podes empezar lógicamente tamén a contestar, tampouco vayamos a facer algo demasiado rígido, non? Efectivamente, pois pareceme ben. Tanto Reboredo como López fixeron referencia nas súas intervencións á cuestión dos recortes no rural, non? Manifestaron varias cuestións que eu pedín a palabra porque entendo que hai que puntualizar, non? O portavoz do Partido Popular parece que desde o 2003 até hoxe, non? Desde 2005 até hoxe, pois estivo fora, non? Non fixe un seguimento do que foi acontecendo. O Bloque Nacionalista Galego quería aprobar o plan xeral no seu momento, no ano 2005, e de feito presentamos unhas alegacións, presentamos varias veces alegacións ao documento que se estaba a tramitar, e eu suxeriríalle a José López que recupere aquel documento. Posiblemente o señor Reboredo lle poida facilitar, se non facilitamos yo desde o BNG, e contraste as alegacións que presentou o BNG coa resolución que despois ditou a Consellería de Política Territorial e en que decía o BNG que había que modificar aquel documento para que se aprobase. Ben, estén aí.
Pois despois pídolle que lle dea unha copia para que o vexa. Non fai falta, porque eu tamén o teño. Ben, E aparte, así queda constancia do que decía o Bloque Nacionalista Galego, e aparte que está colgado nas hojas de agua. Agora imos a ese paréntese no que parece que vostede non estivo na estrada. Unha vez que o Partido Popular non foi quen de negociar coa Consellería unha lectura amplia da lei do solo que permitise que todas aquelas parcelas que cumplían os parámetros que marcaba a lei para ser área de expansión tivesen ese recoñecemento, e chegou o Concello da Estrada a orden denegando a aprobación, e aquí tamén quero matizarlle ao señor Reboredo, hai moitos plans, bueno, non moitos, porque a verdade é que non é un gran número de concellos que teñen aprobado un plan xeral, non? Pero sí tamén son bastantes os casos nos que, non aprobándose íntegramente o plan a primeira, si se aprobou parcialmente, que non foi o caso da Estrada. O caso da Estrada foi un suspenso absoluto. Hai unha gran diferencia. Pois como lle decía o señor López, a campaña electoral do ano 2007 tampouco está tan lonxe. Tiñamos desde o ano 2006 a orden denegando a aprobación do plan xeral da Estrada, e o BNG presentouse claramente ante a cidadanía con unha proposta. A Estrada necesita un plan xeral. A lei do solo non é a idónea para o BNG, e o resultado da aplicación desa lei trasladando a un plan xeral non vai a ser da nosa satisfacción. Pero, aínda así, o BNG puxo por diante o interese xeral da Estrada, que é a aprobación o máis rápido posible do plan xeral. E dixemos, vamos a establecer un procedimento para que a aplicación deses recortes no rural sexa o menos perjudicial posible. Eso dixémolo na campaña electoral do ano 2007 con toda claridade e con toda transparencia. É dicir, por que houve un cambio? Porque había unha orden denegando a aprobación do documento, entre outras circunstancias que tamén se fai, eu creo que excesivo fincapé no tema dos núcleos rurais, porque das 10 páxinas que integran o documento ou que recollen esta orden, 3/4 de unha páxina son dedicados ao rural e ás áreas de expansión, non? É dicir, que se está un pouco sobredimensionando o peso da expansión dos núcleos como motivo para non aprobar o plan, tratando un pouco de responsabilizar o BNG, que votou a favor das alegacións que presentaron os veciños que cumplían a lei para que se incluísen os terreos da súa propiedade como área de expansión dos núcleos. Tamén é certo que houbo, e así consta na orden de denegación do plan, que se incluíron como área de expansión terreos que non cumplían os criterios que di a lei, e por iso foi denegado. Seguramente non porque o señor Reboredo falase co equipo redactor para que fosen incluídos, pero sí outros membros do goberno, a él constalle que facían ese tipo de cuestións, non? Entón a transparencia, pois sí, pero daquela maneira, non? Entón, o BNG non é que cambiase de posición, senón que diante dunhas circunstancias se presentou ante a cidadanía, así nos presentamos e decímolo con claridade, o máis importante é que se aprobe o plan xeral, porque nós entendemos... Agora, antes non. Antes tamén, xa llo dixen, por iso presentamos alegacións en sentido constructivo, e vostede compare se o que decía o BNG e que foi o que nos levou a votar en contra era justificado ou non, porque se recolle na súa maioría no documento da Consellería de Política Territorial. Eso, como dicía vostede antes, son datos e poden contrastarse, non son opinións. Pero que decía o BNG decía que todos os propietarios do rural debían de ter acceso a unha finca edificable. Eso decía o documento do BNG. Todos e cada un dos veciños do rural terían que ter como mínimo unha finca edificable. Ben, eso é xusto, se adapta a orde que decía a Consellería. Antes de que a Consellería se pronunciase por escrito. Claro. Despois cambiaron. Non cambiaron, como di usted, non cambiaron. Déxeme acabar e despois mudaron de posición. Déxeme acabar e despois fala vostede, que eu creo que falando con educación e moderadamente, incluso os cidadáns que estean vendo a televisión neste momento poden entendernos mellor. Como lle dicía, para o BNG o obxectivo é que a Estrada teña un plan xeral, e o día seguinte de ter ese plan xeral aprobado, empezar a traballar na súa modificación para que se adapte
mellor. E iso pode facerse delimitando áreas do Concello, suspendendo a normativa nesa área concreta e non están paralizado o desenvolvemento urbanístico, industrial e económico no resto. Esa é o plantexamento que ten o Bloque Nacionalista Galego da estrada desde o 5 de maio de 2006. E non é porque o BNG cambie de postura, é que cambiaron as circunstancias. E as circunstancias é a orden da Consellería, non é o Goberno. Non é o Goberno. Exactamente igual. Non é o Goberno. Sí, no, eu quería tamén incidir no mesmo aspecto que dicía Raquel. É dicir, evidentemente este é un documento derivado de unha lei determinada. Unha lei, non nos esquezamos, do ano 2002, aprobada polo Partido Popular, cos únicos votos do Partido Popular no Parlamento de Galicia. Modificada polo bipartito. Evidentemente, agora hai, parece ser, unha proposta de modificación do articulado, sobre todo no ámbito rural, que evidentemente pode posibilitar pois que a edificación en este ámbito sexa máis permisiva, sexa máis factible para os intereses dos cidadãos. Pero vamos a esperar, no momento, o que veña. Pero sobre todo quería matizar ao señor López un par de cuestións. É dicir, o señor López metese nunha nube e, sobre todo, bueno, pues eu tamén pediría que, sobre todo, deixemos acabar as intervencións ao resto dos que estamos aquí no debate, precisamente para evitar que isto se convierta nun mercadillo. É unha tertulia, Podemos, parte do moderador dixo que podíamos interrumpir sin que hubiera... A mí non me gusta, a mí por lo menos non me gusta interrumpir o turno de palabras dos demais. Cambiámolas. Non acostumbro a facelo, non? Pero, desde logo, dixo unha verdade. Que o PP en 16 anos foi incapaz de aprobar un plan. Pero non 16 anos. É dicir, hai un goberno socialista, un goberno de coalición no ano 91 hasta xuño do 92, hai un goberno de coalición desde o ano 2007 hasta a actualidade, e o resto foron gobernos todos de dereita neste Concello. E mire, a historia desto arranca do ano 78, que dicía que viñen do ano 56, pero a primeira normativa que hai neste Concello é do ano 76 ou 78, que as normas subsidiarias, aprobadas ademais por silencio administrativo. E bueno, de esas arroyos derivaron estes lodos que temos en estes momentos. Houve un intento de planeamento no ano 83, no ano 90, que se contrata este plan, e bota 10 anos ese plan aparcado nun queixón, hasta a súa aprobación definitiva, hasta a súa exposición pública e aprobación, e logo, por decreto da alcaldía, se volve a tirar o queixón. Ese é o interés do Partido Popular en aprobar un plan. Evidentemente, vostede non estaba neses arroyos. Pero mire, pero quen colle o erdo tamén colle as cargas. E vostede está herdando, digamos, a portavocía de un grupo que ten unha responsabilidade importante en este ámbito. Esa sí que foi unha verdade das que dixo. Pero mire, minte cando dice que o goberno está coaccionando os veciños a non presentar alegacións. Mire, o goberno está poñendo todas as facilidades encima da mesa para que os veciños coñezan en todo o detalle en que consiste o Plan Xeral de Ordenación Municipal e que é o que vai a representar para o Concello da Estado. E para iso se habilitou dos oficinas, unha no Teatro Municipal, con 4 persoas para atender ali aos cidadáns, darlles a información técnica e xurídica que consideran necesaria e ao mesmo tempo habilitar tamén por turnos no registro para que poidan presentar as súas alegacións. Por tanto, non hai coacción ninguna e se vai a ir parroquia por parroquia a informar aos cidadáns de que consiste o documento e que é o que poden facer naqueles aspectos que teñan discrepancias con él. Por tanto, non diga vostede que hai coaccións aos veciños. Por parte súa, e do seu grupo, si está habendo unha incitación a colapsar con alegacións. E ben, está no seu dereito. E alguén xo dixo claramente, hai que encher o registro de alegacións para que non poida seguir o plan aliado. E vostede está no seu dereito, e os que o respaldan tamén. O que sí está claro é que, desde logo, desde o grupo de goberno, se está a traballar para ter un documento básico e imprescindible, que ao mellor tampouco é satisfactorio para nós, que o entendemos, pero que temos que fazer un documento básico e imprescindible para o desenvolvemento económico deste Concello, aínda que non nos guste. Porque, evidentemente, e o señor Boledo recordará que se empeñaba sempre por a vivenda, todos queremos ter unha vivenda digna, pero a veces temos que xustarnos tamén os recursos e as capacidades que temos para ter esa determinada vivenda.
E isto é o que nos pasa igual. Gustaríanos ter un plan, evidentemente, para a estrada, pero decía antes das limitacións que temos, e esas limitacións veñen derivadas por a lei e veñen derivadas por a orden do 5 de maio. Por tanto, non enganemos, digamos as verdades como son, e digamos que necesitamos un plan, e que vamos a aprobar, e se realmente quer aprobar, se pode haber votado a favor cando se tomou conta del no pleno, pero non se llevou esa vontade. Por tanto, seamos sinceros, non perxivasemos os feitos e non levemos a enganos cidadanos. Sí, ben, vamos a ver. Hombre, vostedes plantexan que a oposición lle hubiéramos dado un voto favorable cando se presentou o documento en pleno, pero que nós que íbamos a votar. Un documento que tuvemos acceso, que se nos negou información constantemente, que eso non se dou participación a pesar de haberla pedido. Hombre, seamos un poquinho serios. Es decir, creo que, por lo menos, o grupo, o que eu representaba, en plena campaña electoral, dixo que nos íbamos a darle o apoio ao grupo que tivese a responsabilidade de redactar un plan, porque sabemos da complexidade que é redactar un plan. Pero evidentemente non podemos dar un voto a cegas a un grupo de goberno que primeiro perde 2 anos en iniciar os traballos de corrección. Perde 2 anos. Mire, Raquel, vamos a falar serio. Querían vostedes na legislatura anterior aprobar o plan, pero se vostede acudeu a todas as convocatorias, incluso as anónimas das asociacións para ir en contra do plan. Vamos a acordar a fotografía que salió no medio de comunicación donde usted foi ao San Adolfo sola a unha convocatoria anónima para entrar o plan. Señor Espiño, ainda estuvo outro día vendo a fotocopiadora que fotocopiaba as alegacións a mansalva para presentar a colapsar o registro municipal. Por tanto, non veñamos agora dicindo, digo despois fora da audiencia porque tengo que implicar a outros veciños, pero hai fotocopiadoras que ainda están en uso que fotocopiaron pero expedientes completos de alegacións para colapsar o Concello da Estrada. Entonces, seamos serios. Mire, sentido constructivo vostedes non tiveron ningún. Pero a mí o que máis me sorprende de toda a situación, Raquel, é que a do BNG, é dicir, eu non entendo a postura do BNG, porque é certo que este é un documento que redacta o Partido Socialista, por tanto, el ten que defendelo. É millorable, pero vostede non pode vir aquí agora un debate dicindo o que está dicindo contradicindo o que dicía antes. Mire, se é certo que eu teño porque a mí gusta me guardar, eu teño toda a documentación das súas alegacións. Mire, en primeiro lugar pedirílle por decencia democrática que me retirasen da página web do BNG as resolucións das alegacións ao plan anterior, porque claro, navega por internet, encontra páginas como esta donde o plan ambicioso que di vostede que íbamos a estar limitados, vostedes, lugar de frases desfavorable informe do equipo redactor, informe desfavorable da comisión, voto a favor no BNG. Así, en Acosta, Guimarães, o francés, é dicir, se nós lle hubiéramos feito caso a vostedes que querían levar o plan aos máximos permitidos por a lei, non nos saldrían 150.000 habitantes, do que tamén falaremos, se nos saldrían cerca de 250.000. Entonces, vostedes dicían, claro, e colgan vostedes na página e din vostedes na página, o Grupo Municipal do BNG mantén na página a resolución das alegacións presentadas para que todos os veciños e veciñas da Estrada poidan consultar as reclamacións que presentaron e poidan saber ao mesmo tempo quen lle votou a favor e quen lle votou en contra das súas alegacións, como mostra de transparencia que sempre caracteriza ao noso grupo. Entón, agora vostede, despois de tratar de levar ao goberno anterior a hilos máximos da lei, e agora dice que as circunstancias cambiaron. Que circunstancias cambiaron a lei mesma? Por favor, eu non entendo, non me interrompo. Mire, que pasa con a ampliación dos xardíns? Vostede tamén cambiaron as circunstancias económicas. O Concello estaba nunha situación de ruína total e absoluta, decían vostedes, e agora dicen que o Concello goza dunha saúde de boa saúde para cometer os grandes proxectos. Que pasa? Tamén mudaron vostedes os intereses? Pois mire, tamén dicían vostedes na súa página web, decían, o BNG considera que o proxecto de ampliación da Alameda, un proxecto que había negociado un convenio con propietarios, é un berro unánime dos veciños e veciñas da Estrada. Contra o olvido hai hemerotecas digitais, dicían vostedes. Pois contra o olvido hai hemerotecas digitais. Pero máis, dicían vostedes nese documento, dicían na alegación xeral, hai que incluir os 473 núcleos que figuran no nomenclator do Concello da Estrada. Decían,
hai que diseñar as áreas de expansión ata 200 metros o máximo que os permita a lei, salvo que os veciños manifesten en sentido contrario. Decían, incluir área de expansión en todos os núcleos. Justificar diante da COTOP, outro elemento importante, señora Laquer. Dicía vostede que había que justificar diante da COTOP, e máis, dos organismos supramunicipales, que aquelas vías que transcurrían dentro do territorio municipal había que desafectalas para poder aí anexar área de expansión. Vostedes tramitaron diante dos organismos sectoriais, agora nesta nova redacción, esas cesións ou esas desafectacións para incluir área de expansión nese plan. E decían vostedes, que tirábamos de incompetentes. Non éramos competentes para facelo. Bien, aplíquese o mesmo. Decían vostedes, parcela mínima. Parcela mínima, 300 metros e 600 metros que utilizaba a lei. E agora van ustedes, elevan o documento parcela media. Vostedes saben o que significa parcela media? Vostedes saben que moi poucas fincas ou casi ninguna vai a poder ser segregada dentro dun núcleo porque non vai ter a superficie mínima para facer dous lotes? É dicir, non veñan vostedes dicindo agora que as circunstancias cambiaron. Mire, o que vostedes tamén dicían era que non se argumentaba debidamente a singularidade que tiña o Concello da Estrada pola súa dimensión rural. E vostedes agora tampouco fan. Tampouco vostedes tratan de defender diante do organismo correspondente que a Estrada é un concello dentro de Galicia con unhas características especiales que, por tanto, si hai que tratar de incluir ou de levar as áreas de expansión e os núcleos o máximo posible. Pero tamén moito máis grave, este documento nace viciado de orixe no rural. Porque nace viciado de orixe porque vostedes quitaronse da manga, o grupo de goberno quitouse da manga unha pomba que presentaron os veciños como famosos compromisos de edificación rural. Eso é totalmente arbitrario. E nós dixémolo no rural cando fomos a decir aos veciños, primeiro, que non había base xurídica, era un documento sin base xurídica. Segundo, que era unha estrategia para favorecer a uns cuantos, os que tiñan máis información, os que tiñan os máis vistos e os máis atrevidos. E dicían vostedes que en 5 anos iban a modificar a lei para aquelas parcelas que non foran edificadas por retirar esa calificación. E vostedes pensaron seriamente se eso é técnicamente e xurídicamente posible? E o veciño que acode a unha entidade bancaria, por exemplo, e sobre unha finca que ten clasificada con certo valor, como área edificable, colle unha hipoteca para progresar na súa vida, logo que vai a pasar despois? Ustedes van a retirar esa clasificación porque non construiu, porque non pudo, porque non quixo? Non. Seamos, por tanto, serios. Miren, e ese compromiso de edificación é discriminatorio, porque as fincas dos veciños do rural serán edificables en función de varios parámetros: da súa situación, da súa característica topográfica, da súa proximidade ou acceso a unha red viaria, de se ten certos servicios ou non ten certos servicios. Pero non é unha decisión arbitraria de que, no, agora incluyo esta finca por este lado porque pidieron un veciño e resulta que os da zona contraria ao núcleo deixos totalmente desprotegidos. E vou acabar, porque eu creo que o debate debería ser por tempo, pero vou acabar xa para esta primeira intervención. Mire, o documento sigue tendo erros gravísimos. Hacer de expansión sobre vías municipais, supramunicipais. Área de expansión sobre líneas de alta e media tensión. A imposibilidade de segregar. O propio documento recolle, no régimen de suelo rústico, recolle que as parcelas, o sea, non se pode edificar en un núcleo mentras non se faga unha reforma integral de núcleos se garanticen acceso rodado e servicios de depuración, luz, agua, etc. Por tanto, vostedes o que están presentando é un documento inviable e que vai deixar afogado a todos os veciños. E hai outro problema, que tamén é gravísimo, que vostedes medran ou fan medrar os núcleos e as áreas de expansión hacia parcelas ocupadas. Di o propio documento da memoria, di, cando analiza o núcleo, di, en núcleo X, vivendas en núcleo 12, en área de expansión 3, ocupadas en núcleo 12, en área de expansión 3, vacías 0, 0. Hacia onde vai crecer o núcleo? Iso é todo fantasmagórico. Iso é todo fantasmagórico. É dicir, deixan vostedes o rural totalmente colapsado. E logo despois, presumido vostedes tanto do traballo dos peritos. Bien, pois,
consecuencia dese traballo tan fabuloso que vostedes dicían que fixeron feitos, que costou 180, máis de 180.000 euros, faltan viais, faltan construccións que existen na realidade física, faltan elementos catalogados, horros, cruceiros, faltan casas tradicionais, por sinal, que foron facer, faltan delimitar alineacións consolidadas en núcleo. Que fixeron esos peritos no rural? Por favor, mire, acabo. Primeiro eu por alusións directas, que me fixo intervencións directas, eu non interrumpín porque a min e eu aguantei e agora teño turno de intervención despois de vos. Vamos, bueno, pues entón vamos a ver, un momentinho, por favor, un momentinho, antes de nada, para mí, e é moi simple, non, máis que nada para decirle ao señor Robledo que non hai ningún problema nos tempos, evidentemente ten razón, hai programas que fan que os tempos se sean concretos, pero afortunadamente aquí temos tempo. Non sei se ustedes teñen tanto tempo, pero non sei. Entonces, eu que pretendía, e por iso non marquei tempos, e fago esa explicación tamén para a audiencia, e por iso permitín e permito que haxa unha digresión ampla, é dicir, non necesito que sea os famosos 59 segundos, porque quero que a cousa quede clarificada. Sei que para vostedes é moi incordio estar sentados aquí, estamos estreitos, incómodos, temos auga pero escasa e demais, pero sei que a nosa audiencia, a audiencia desta televisión, está en este momento seguindo con moito interés o que é o proceso de debate. Entonces, como vai haber tempo, e se temos que estar aquí hasta as 2 da mañá, estaremos, non se preocupen. Entonces, eu que quero é que deste programa salga, está mirando a malos cámaras, pero que vai ser así. É dicir, o tema é que deste programa quero que salga algo en positivo, pero non para vostedes nem para min, senón algo en positivo para aquelas persoas que están agora mesmo vendo esta televisión. Por eso, non puxemos tempos. Era máis fácil poñer tempos e xa estaba, pero non era ese o proceso e iso quería. Señor López, logo Raquel. Moi ben. Pois nada, en relación a... eu vou a facer pouco caso ás intervencións da señora Raquel López e do señor Espinho, porque me parece que o que temos é que falar en positivo e falar de futuro, non? Pero sí me gustaría dicirlle algunha cousa. Eu, señora López Doce, eu teño o documento que vostede di, teño os documentos que ten vostede colgada na página web, e por dignidade o que debía de facer era retiralos desa página e actualizala de vez en cando, porque o único que lle poden facer é sacar os colores se vimos este tipo de debates, non? Donde destapa todas as miserias do Bloque Nacionalista Galego, do que decía fai 5 anos e do que di agora. É triste a realidad, pero está aquí proba para constatalo. Que os cidadáns no que respecta ao señor Espinho, o interés que ten o Partido Socialista por aprobar este plan xeral xa se demostra nesta tertulia, xa se demostra que foi convidado o alcalde da Estrada a participar e seguramente teña cousas moito máis interesantes que facer que estar hoxe aquí dando a cara no seu plan xeral, porque este é o plan xeral do señor Dono. Bastante tiña que facer. Tamén mostra clara que a Conselleira de Urbanismo tampouco comparezca e decline asistir a este debate. Tamén mostra clara unha, ou que non ten compromiso co Pexón, ou que o Partido Socialista non confía nela, que tamén é outra posibilidade bastante palpable, bastante latente, non? E ao final, pois, mostra clara que manden ao maestro a facer filosofía, unha vez máis, como a vostede ben lle gusta, facer filosofía política, pero ao final falar moito e non decir nada. E o problema é que, como decía o moderador e o presentador Pepe, hai moita xente escoitándonos e moita xente véndonos, e desde logo eu creo que queren sacar algo positivo de todo isto. E por eso lle vou a decir que o Partido Popular aprobou a lei do solo do 2002, pero o bipartito gobernou 4 anos e non lle tocou ninguna coma, aproximadamente tocoulle unha coma a lei do solo e a mantuvo, incluso levou aspectos máis restrictivos, aplicou a lei de forma bastante máis restrictiva do que marcaba a lei, e o vimos no informe da Consellería cando tuveron que resolver o bipartito o plan xeral da Estrada. Polo tanto, non seremos malos, pero é que vostedes son peores cando gobernan, bastante peores. Por outra parte, tamén lle quero dicir unha cousa, e eu intento manter un certo tono de respeto e cordialidade, e eu non minto, señor Espinho, e me fastidia bastante que me diga que eu minto. Aquí o único que minte e o único que falta a verdad é o Partido Socialista, e hoxe o papel que representa vostede, tremendo papelón, representa vostede a mentira personificada. Eu personalmente lle chamei a este plan o plan das mentiras, o plan das grandes mentiras, pero seguimos intentando enganar constantemente a poboación, e iso é un problema porque vostedes se van a ter que atopar e porque van a ter que facer frente, porque, señor Espinho, o mellor, e andando polo pueblo, podemos tomar, se quere un día, un chiquito
con algún dos seus vellos compatriotas ou camaradas de partido, donde iban casa por casa presentando centos de alegacións no Concello para cargarse o Plan Xeral da Estrada. Podemos, e seguramente coincidamos no pueblo dando un paseo moitas veces. Entonces, o que pasa é que aquí pensa o ladrón que todos son da súa condición. Pensan que nós andamos detrás das alegacións intentando motivar a xente. Non, señor Espiño, eso xa fixo vostede. E, por certo, bastante ben, porque parece que presentou máis de 1.000 ou 1.200 alegacións vostede solo e algún camarada seu do partido no anterior plan. Por lo tanto, de momento, nós temos dignidade para poder falar. Outros, ao mellor, non a teñen tanto. Ese é o problema de levar tantos anos en política. Pero o problema que xurde en este tema é que o Partido Socialista sigue mentindo e sigue enganando a poboación. Enganaron cos compromisos de edificación. Dixeronlle a xente, non presenten compromisos nada máis os que teñen garantizado que van a construir. Ao final, a xente non tuvo información suficiente e non presentou, e os compromisos incorporáronse na súa maior parte no Plan Xeral. Que nos presentou? Pois supoño que os que tiñen a información real, e non toda a cidadanía. Pero ademais, temos máis temas que son preocupantes e que, desde logo, como dice a señora López Doce, o documento, a orde das consellerías só tería unha folla referenciada ao rural, pero vostede sabe que o documento do Plan Xeral é un documento íntegro, e o que se suba por un lado, baixase por outro, e o que se dé de máis no casco urbano, hai que baixar no rural, sobre todo cando se pon un límite de capacidade poblacional. Eso entendémoslo todos, non? E, polo tanto, tremendas decisións que se tomaron neste Plan Xeral, beneficiando a 4 ou 5 personas con nombres e apellidos deste pueblo, non só prexudica os veciños que están ao redor del, sino que prexudica todo o documento, porque se lle están multiplicando as edificabilidades por 3 e por 4, e polo tanto se están rebaixando os demais. Pero eso xa falaremos cando cheguemos ao casco urbano. O que está claro é que este documento recolle, e aquí o teño, por se acaso non teñen fe en min, aquí neste documento, que é a memoria do rural, neste documento recóllense 409 núcleos do noso rural. Primer problema, primer fallo, vostede decía que había que identificar os 475 núcleos. Aquí recolle 409, moi ben. Dos cuales, eu quero recordar, porque eu me permitín ou tuve o privilexio de poder lerme todo este tomo. Alégrome de que... Todo o tomo. E é moi interesante, ademais, recomendo yo. É un exercicio moi interesante, porque aquí salen temas moi interesantes. Mire, dos 490 núcleos que hai no rural, neste documento, delimitados, do 409, os núcleos 221 non teñen área de expansión. Neste documento está claro, cando a concelleira salía e o Partido Socialista dicindo que o 95% dos núcleos da Estrada tiñan área de expansión, é unha auténtica falacia. Eso é mentir, señor Espiño. Eso sí que é mentir. E aquí están as probas para acreditalo. 221 núcleos, o que representa o 54% dos 409, non teñen área de expansión. E aquí, nas súas fichas relativas, aparecen todos e cada un dos núcleos do noso rural detallados. Todos, se quere presto yo para que lle bote un vistazo. Dos 409, 188 si teñen área de expansión, que é o 46% dos núcleos. O 46% dos núcleos delimitados no Plan Xeral teñen área de expansión. Esa é unha verdade. O 95 é unha mentira e unha falsidade, e eu creo que os datos así o dicen. Pero hai máis aínda. Claro, non me quedo aquí, porque o rural desde logo está vilipendiado con este documento do Plan Xeral, e os nosos veciños do rural podense estar seguros de que están na máis absoluta ruína con este documento, que os leva á ruína máis absoluta. E os digo por qué, porque mire, é que isto é un sinsentido desde o principio hasta o final. Os núcleos con área de expansión, dos núcleos con área de expansión, que son 188, les recordo, dos núcleos con área de expansión, 62 deles, que son o 33%, o sea, un de cada tres, teñen o 100% edificado xa. Non teñen ningún solo metro para construir en área de expansión. O 100% consolidado. De cada 3 núcleos que teñen área de expansión, que son o 46%, dese 46%, un de cada 3 non pode construir na súa área de expansión, porque ten xa agotada a súa edificabilidade neste documento. Impresionante. E supoño que vostede seguirá animada a defender este documento. Pero hai máis aínda todavía. Hai máis e máis flagrante todavía. Dos núcleos consolidados, ocupados, o 20% dos núcleos consolidados dos 409, 78 núcleos teñen o 100% da edificación consolidada. O 20% dos núcleos do noso rural teñen o 100%, teñen a súa edificabilidade agotada, antes de empezar a desarrollar o Plan Xeral. Cousa tremendamente increíble e, desde logo, injustificable. Estamos falando de que o goberno sigue unha política, desde logo, que eu creo que é un suicidio político e un suicidio urbanístico, porque, aparte de facer isto, que é unha
auténtica barbaridade, e é unha mentira como un templo. Aparte de fazer isto, o que fixeron foi que quedan 126 núcleos dos 409 con área de expansión con algún solar libre, con un ou máis de un, non moitos máis de un, pero un ou máis de un, porque o raquitismo na cantidad de parcelas que quedan tanto nos núcleos como nas áreas de expansión, estamos falando que non hai ningún núcleo que teña máis de 12 parcelas edificables en todo o rural estradense, ni un, O sea, ese é o máximo de parcelas que ten, para que se faga unha idea do calado deste plan e do resultado que vai a proporcionar este documento. Pero despois ainda fixeron algo máis todavía máis sorprendente que o contou o compañero Reboredo. Vostedes o que fixeron foi reduciron o suelo de núcleo un 21%. Do plan xeral do 2005 ao plan xeral do 2009 pásase de 11 millóns de metros cuadrados a 8,9 millóns de metros cuadrados. Un 20% de reducción na superficie. Bien, primeiro recorte rural, drástico, 20%, cifras considerables. Pero na área de expansión, agárrense que hai curva, porque este dato sí que é dos que de momento que nos pillen sentados, de 13.780.000 metros cuadrados se vai a 2.800.000. Hai unha reducción dun 80% na superficie das áreas de expansión. Dato espeluznante. Pero que non se queda aquí todavía. É que o rural aínda se machaca todavía máis e desde logo se deixa nunha situación totalmente inerte. É imposible que así, desde logo, o noso rural poida sobrevivir. Porque hai outro dato peor aínda, e é que por encima de cargarse edificabilidade no rural, por encima de cargarse as superficies e as áreas de expansión e os núcleos, aínda por encima aumentan a superficie de parcela, co cual duplican a parcela núcleo, que antes eran 500 metros, pasan a ser, sabe vostede canto é a parcela media de todo o documento plan xeral, núcleo por núcleo deste documento? 956 metros cuadrados en núcleo e 1.436 en área de expansión. Duplican a superficie en núcleo e duplican e incrementan un 43% a superficie en área de expansión. Que se consigue con eso? Que antes, cando un veciño noso do rural, tiña unha finca de 1.000 metros, podía construir 2 casas. Ora, con unha finca de 1.000 metros pode construir unha. Eso é o que se consigue con este documento do plan xeral. Polo tanto, reduce a edificabilidade un 80% no rural, as superficies, e por encima un 100% a maiores, polo incremento das parcelas en núcleo e un 43% polos incrementos das parcelas en área de expansión. Cuidado cos datos e cuidado ca realidade do plan xeral. E estos son datos reales e eu me preocupei de analizar ficha por ficha, 409 fichas, cos seus datos correspondientes, e se quere temos aquí información e lle podo dar cales son os resultados de cada un dos números rurales no rural. Pero eso é a realidade e é o que nos depara este plan xeral desalentador e que por encima vostedes pretenden enorgullecerse del e pretenden decir que antes o Bloque Nacionalista Galego estaba en contra do plan xeral e o Partido Socialista porque era restrictivo ou non era excesivamente ambicioso e agora prepáranos este pufo e este pastel que non hai que no coma. Esa é a realidade. O resto, os datos están aí, o medible non é opinable, vostedes dirán o que queiran, pero estos son datos reales e son datos cuantitativos. Cuantitativos, efectivamente, a realidade é opinable, vostede tamén interpreta os documentos ou colla as partes deles como lle parece, non? Vamos a ver, eu creo que xa expliquei con claridade, a ciudadanía da Estrada non lle sorprende nada, porque xa o dixemos no seu momento. Está claro, xa non lle sorprende nada, eso está claro. No, bueno, debería de sorprenderse algo máis, non esperar as mesmas xogadas das mesmas xente, non? Ou dos herdeiros dos mesmos, pero vamos á cuestión que para o que estamos aquí, de falar do plan xeral que está neste momento en exposición. Eu, desde logo, o que non acepto é que nin o señor Reboredo nin vostede insisten en esa cuestión, afirmen que os cidadáns da Estrada non tiveron coñecemento do proceso que se realizou para presentar os compromisos de edificación. Eso non é certo. Ademais, é que en xaneiro, eu me parece que esa campaña de información se empezou en xaneiro e fomos a todas as parroquias do Concello. Ou, se non a todas, convocando de dúas en dúas, porque eu estive nesas reunións. Desde logo, douse toda a información posible para que todas aquelas persoas que tivesen intención de construir a curto plazo
é dicir, nese período de 5 anos presentasen o documento. Douse un prazo para que o presentasen por rexistro no Concello da Estrada para que quedara constancia. Señor Reboredo, ademais, con dúas finalidades. Unha, como xa dixen, creo que na primeira ou na segunda intervención, realizar os recortes necesarios non en función do criterio do equipo técnico, senón en función, do criterio do equipo técnico, eso por suposto, non? Para iso se fixo o traballo de campo polos peritos para ver se as solicitudes que había en cada un dos núcleos cumplían os requisitos da lei ou non, porque o que non se, desde logo non é aceptable aceptar un compromiso de edificación que incumpla a lei, porque iso é de bobos, non? Creo que aquí bobo non é ninguén. Fíxose ese proceso para presentar os compromisos de edificación, houve un proceso público de información, non é certo que presentase que a xente non presentase compromisos porque non tiña información, non o presentaron pois porque non o estimaron convinte, desde logo o BNG non renuncia de ningunha das actuacións que ten desenvolvido ao longo destes últimos anos. A min gustaríame que, a parte da cuestión dos núcleos de expansión, dos núcleos rurais, áreas de expansión e demais, vostede recordara o resto do contido da alegación do BNG, non? Pero bueno, entramos despois. Ben, falamos do rural. Tamén é certo, e o señor Reboredo pode o instruir, os núcleos rurais, a área é dicir, o solo consolidado dentro do núcleo só pode definirse, e o documento anterior incumplíao, cando existe un número determinado de construcións no seu interior. Ten que ter unha densidade determinada para poder trazar a área de delimitar o solo del núcleo rural. Non sei se me estou explicando, porque esta é unha terminoloxía complexa. Vostede seguro que despois de estudar tanto xa está familiarizado con ela, pero mellor para os cidadáns que nos escoitan é un pouco farragoso. En todo caso, eu creo que xa vostedes mesmos se responden, non? Sí, porque é evidente que se no casco urbano, que pasaremos despois, imagino, hai menos solo urbano non consolidado, hai menos solo urbanizable, e o nivel de, non sei como explicarme, o número de vivendas que se poden construir en cada tipo de solo antes no plan xeral que presentou o señor Reboredo estaba no máximo e agora non o está, é dicir, vanse a construir moitas menos vivendas na vila. Non sei como pode vostede, eu non lle chamarei mentiroso como lle fixo o señor Espiño, pero direi que vostede falta a verdade, non? O que está faltando a verdade é vostede, porque non hai reducción de solo urbano non consolidado, é falso. Hai menos. Ni de solo urbano delimitados, eso é falso. Eso é falso. Eu non estou faltando a verdade, porque o que antes iba como non consolidado agora vai como urbanizable, só os que antes iban como urbanizables agora van teñen a clasificación, non teñen a clasificación de urbanizables. Non me interrumpa, que eu educadamente esperei que acabasen o señor Reboredo e non me faltaron ganas de interrumpilo, agardei a que acabase vostede. Que non sigue cometendo error, porque está faltando a verdade. Hai 1,3 millóns de metros cuadrados de solo urbanizable e antes había 1,04 millóns de metros cuadrados solo urbanizable. Hai máis agora que antes. Está faltando a verdade. Non estou faltando a verdade. Non estou faltando a verdade. En todo caso, déixeme rematar. Total urbanizable. Aquí ten a ficha, se quere comprobalo, aquí aparece a clasificación urbanizable. O urbano non consolidado, pero eso entramos despois, cando falemos do solo urbano. En todo caso, eu gustaríame que todos, é dicir, que definamos cales son as reglas de xogo neste debate que temos. Entón, se nos imos a interrumpir, interrumpímonos todos, e se imos a respetar que cada un acabe a súa intervención, facémolo todos. O que non pode ser é que o mesmo Espiño está tendo a mesma conduta, agardemos a que finalicen as súas intervencións e vostedes nos estén interrumpindo. Digo, nomeadamente o señor Reboredo tamén está respetando, non está interrumpindo, pero o señor López sí, pero é que como volveu a casa común e o grupo, pois quería subir.
En todo caso, pois, volvendo ao tema do rural, eu creo que os veciños da Estrada tiveron esa oportunidade, se non teñen agora o momento de presentar alegacións para se neste momento consideran que necesitan ou que queren edificar a curto plazo. Eu xa digo, o plan xeral non é un documento inamovible. Eu desde logo espero que o Partido Popular non volva a gobernar na Estrada durante moito tempo, non? Pero posiblemente o obxectivo do Partido Popular será pasar outros pois, os anos que os estradenses o chegasen a situar no goberno, 31 anos con ese mesmo documento. Desde logo, esa non é a intención do BNG. O plan xeral non é un documento permanente e pode ser modificado unha vez que este aprobado, porque neste momento, señor López, ninguén pode construir no rural. O único que se pode facer é obras de conservación, ornato e hixiene nas vivendas que xa están edificadas e a rehabilitación de algunhas vivendas tras un trámite longuísimo que é difícil de realizar. Este documento que está en formación pública non é o idóneo, eu xa dixen, porque a lei non o permite, pero desde logo eu creo que toda a cidadanía estradense asume que o que a Estrada necesita, ter un plan xeral. Eu desde logo manifestou vostede que o Partido Popular tiña interese en que se aprobase o plan xeral. Eu creo que obras son amores e os seus feitos o traizón. Vamos a facer unha cousa, se lles parece, rapidamente para cambiarnos xa, non imos a facer ninguna parada para publicidades, sin realización, pero o tempo está se botando encima. O que sí vamos a facer era simplemente, ahora sí, ponemos simplemente un minuto para que pechemos o rural e pasamos ao casco urbano, se lles parece. Un único minuto, é exactamente igual o orden, empece o señor Espiño, empece o señor Campos, empece o señor Espiño. Eu antes quería, por alusión, evidentemente, do señor López, despois temos tempo, sí. Cando entra a gobernar no funcionamento de outros grupos políticos, evidentemente, cada grupo ten a súa forma de funcionar e ven a persoa que considera que debe vir ou que pode vir. Eu non me metín en se usted ven ou en que carácter ven ou en que situación ven. Evidentemente, o grupo socialista, como un membro máis do grupo de goberno, manda a quen considera oportuno que debe mandar a este debate. Por tanto, goberna a súa casa. Claro, os demais están moi ben gobernados, sabes? Os demais están moi ben gobernados. E mire, vou ser máis eufemístico, e vou chamar mentireiro. Vou dicir que falta vostede intencionadamente a verdade. Falta vostede intencionadamente a verdade. Vaya ao dicionario da Real Academia e verá quen falta intencionadamente a verdade que é. Aproveito o tempo, señor. Vostede está dicindo que nós cuestionamos os veciños, e iso é faltar a verdade. Cando estamos expidiendo ao público durante 2 meses este documento e o vamos a ir a informar parroquia por parroquia de Lixa. Dentro das posibilidades técnicas que temos, en este sentido vamos a actuar para dar a máxima transparencia posible. Pero mire, para cerrar o tema do rural desde o punto de vista do noso grupo, evidentemente, eu sou unha persona que vivo no rural, nací no rural e teño un apego especial polo rural. E evidentemente, como comentaba aquí Raquel, tampouco me satisfai a min as posibilidades que nos dá a lei para o desenvolvemento no mundo rural. Pero son as limitacións que temos. E o señor Robledo, Raquel decía antes das limitacións e da colmatación que tiña que darse dentro dun núcleo para delimitar a súa área perimetral, é un 50% da ocupación, con edificación, o cual, estrito senso da lei, moi poquinhos dos nosos núcleos serían núcleos. Moi poquinhos núcleos serían núcleos. Pero bueno, en calquera caso, o que nos interesa en estes momentos, e o que interesa aos cidadanos da Estrada, é ter un plan. É ter un plan e saber o que poden facer con cada unha das súas parcelas, o que poden facer nun futuro máis inmediato posible. E ese plan pasa por, evidentemente, facelo axustado ás directrices que marca a Consellería e automáticamente aprobalo. Si realmente a primeiros de ano vamos a ter esas modificacións no articulado que afecta ao mundo rural, vamos a cometer xa de inmediato para a súa inclusión no plan. Pero un plan non é algo inamovible. Un plan non é algo estanco que vai votar aí 12-15 anos. Hai concellos que aprobaron aí 6 ou 7 e xa hemos feito 3 ou 4 modificacións do mesmo. Cantos? Larín, por exemplo. Larín, por exemplo, xa hemos feito varias modificacións. Non está adaptado a lei do 2002. Dime que xa hemos feito varias adaptacións. Está adaptado a lei do 2002. Bueno, pois... Se non me informe, sí.
Bueno, a lei do 2002 moi poucos. Digo que la din, cando aprobara o del, en 3-4 anos fixo varias modificacións puntuales en un breve espacio de tempo. E evidentemente, a lei de 2002 moi pouquiños, porque outros concellos si teñen plan, non tuveron que ir a suspensión de licencias. Pero tiñan plan antes desta lei. E vostedes son os responsables de que a Estrada non tuvera plan antes da entrada en vigor desta lei. E evidentemente a Estrada, e pola orden do 5 de maio, e tamén pola decisión que adoptamos na Comisión de Urbanismo, está sin licencias, sacando as que permite dentro do suelo urbano consolidado. E, respecto dos núcleos, non digan vostedes que non houve información aos cidadáns para que fixeran aqueles que quixeran formular o compromiso de edificar nos próximos 5 anos, que nos lle dou toda a transparencia e toda a información posible, porque tuveron toda a información canalizada a través de persoas e reuniones parroquiais para que aqueles que consideraban que iban a edificaran. E mire, non falamos de reducción, porque con eso que estaba no anterior planeamento de suelo, digamos de núcleo, ou suelo de expansión, evidentemente, eso tamén implicaría unhos estándares no plan xeral en xeral que van a ter uns costes elevadísimos. E hai que ser realistas. E hai que saber o que significa o plan, o que requiere un plan para a súa aprobación e a súa posta en marcha para o plazo máis inmediato posible. Ahora, o resto é adiar. E o que dicía aquí a compañera da guerra. As palabras son unhas, os feitos outros. Dimo vostede que o único que votou en contra de momento un plan xeral foi vostede, dos que estamos nesta mesa. Vostedes dous, os que están dese lado. Os únicos que votaron en contra un plan xeral. Inaprobable. O resto de momento diga somos presuntos. Ustedes xa non son presuntos. É o único que... Señor Breve. Bueno, eu entendo que... Un minuto, Ahora sí, agora un minuto. Están pasando mal, porque vostede ten unha situación que vai ser moi difícil explicar á ciudadanía. Entón, eu entendo que vostede está pasando mal. Mire, os datos son os que son. E os datos que acaba de poñer López sobre a mesa é a realidade do documento. E iso é tremendamente grave para o ámbito rural. Perdón que interrumpa, pero que pagamos un plan con estes datos que non nos tiran abaixo. No, mire, eu digo esta é a realidade ou non é a realidade? Eu digo que entre o plan que ambicioso que se presentou no 2005 e este, hai un treito que se pode negociar e se pode avanzar. E se non, mire, están dicindo vostedes que a Consellería non traga, pero ustedes botaron un vistazo ao planeamento de Sanxenxo, que foi un dos que se aprobou de acordo con esta lei. Vayan vostedes a ver o documento e verán como vostedes que ali hai núcleos, hai de expansión e abundancia para atender a demanda. Ben, mire, falan vostedes da paralización de licencias. Eu quero recordar a vostedes aquí a todos que a paralización de licencias que se fixo voluntaria no Concello da Estrada foi por acordo de todos os grupos. Voto unánime de todos os grupos porque todos consideramos que había que paralizar licencias para salvar certas actuacións, que por certo non valeu para nada porque ustedes agora non respetan esa salvaguarda desas actuacións. Diga o todo. Ben, todos estou dicindo todo. Pero máis, mire. Vostedes din que non se pode construir no rural, efectivamente, desde 2002. Pero que se deixaron preparados expedientes para continuar a tramitación e delimitar núcleos para poder construir nesta fase transitoria e vostedes non continuaron coa súa tramitación para adiante. Sabe vostede que veo denegada, non? Non, señora. Non lle consta? Non, vostede non se enviou ningún núcleo á Consellería. Como que non? Non se enviou ningún núcleo á Consellería. Non é certo, señor Reboredo. Non se enviou ningún núcleo á Consellería. Os que se enviaron que foron 20 e tantos. Logo enviáronse 20 e tantos. 20 e tantos son ningún. A ver, perdón. Estaba interrumpido vostede. Mire, los que se enviaron indicaban que había que facer certas correccións para a súa tramitación. E vostedes pagaron o traballo da administración de sus núcleos e renunciaron a tramitar este tal porque o plan xeral iba a vir inmediato, 2 anos e medio, e os que veremos que van a pasar antes da aprobación definitiva. E logo ten usted a norma transitoria. A norma transitoria foi un avance. En suelo urbano foi un avance. E gracias a esa norma transitoria que recolle, depois de moito pensar a Consellería, que recolle o que o plan xeral recollía nese momento, gracias a eso, vostedes poderon vivir do conto durante 2 anos e medio dando 300 licencias, porque esa norma transitoria o permitía. En definitiva, mire, o ámbito rural queda como queda, e o veciño van a ver no documento, e xa están vendo, e xa estánse botando a máis a cabeza. Entón, esperemos que reine no grupo de goberno a sensatez,
e se atenda as demandas que presentan os veciños. Porque ademais dixo aquí por relator, outra trampa, dixo, aínda dispoñemos, capouse, aínda dispoñemos dunha bolsa de 500 compromisos de edificación para atender. Entonces, por eso decimos aos veciños, vostedes nunha comisión informativa do urbanismo, eso é un engaño aos veciños. Ustedes aleguen e logo verán se a súa finca está ou non está en condición de ser asumida. Mire, eu, para pechar o tema rural, quedaba unha última intervención, interveno todos, por favor, quedaba a miña. Bueno, eu creo que se hai alguén neste pueblo que teña desde logo o copyright de frases célebres no plan xeral, creo que está nos salvando o señor Espiño e o señor alcalde, porque eu recordolle dúas. Unha, hai que cargarse este plan en de Castrada bote 15 anos en plan xeral, ese do alcalde da Estrada e compañeiro seu e o alcalde de todos os estranxos, o señor Dono, frase textual do señor Dono, e outra que fixo recorrendo o rural fai escasos meses dicindo xa sei que detrás de min van a vir os do Partido Popular a decir que aleguedes, pero non nin perdádelo tempo vos, nin mo fagades perder a min, porque non se vai aceptar ninguna alegación. Son frases ditas en contexto diante de personas, señor alcalde da Estrada, dúas grandes frases míticas para guardar no recordo de todos os estradeños. Entonces, non me diga vostede que non está condicionando nin amenazando os veciños para que non presenten alegacións. Está claro que detrás desas palabras eu interpreto-as perfectamente, pero aí coincido co señor Reboredo, que hai detrás desa estrategia? Por qué? Porque como non foron transparentes co tema dos compromisos de edificación, porque vostedes dixeron e presionaron a xente pequeña, oye, que ten que construir en 5 anos, xa vamos a ver canta xente dos que presentaron os compromisos construen nos próximos 5 anos, e a ver que lle fai o goberno se non construye, porque non lle van a poder quitar a clasificación de suelo urbano consolidado ou de suelo de núcleo rural, non o van a poder facer. Entonces, vostedes chantaxearon a xente e dixeron, cuidado, pero ten que edificar, é que eu non estou seguro se pois se non está seguro non presente. Iso foron a estrategia que seguiu o goberno. E nas alegacións exactamente o mesmo. Nas alegacións estamos dicindo a xente, dixo o equipo redactor, e se vostede, que aparte estaba presente, o señor Espiño que está entrando e saindo, non o eu, pero vostede estaba presente, dixo o equipo redactor que había unha bolsa de 600 alegacións para atender na tramitación da exposición pública, sí ou non? Dixo diante da Comisión de Urbanismo, na segunda comisión convocada, e cando fixo esa afirmación, e cando o equipo redactor se compromete que ten unha bolsa de 600 alegacións, por que o goberno ten tanto interés en facerlle entender aos veciños que non vale a pena alegar, que é mellor consultar sin presentar alegación? Eu prefiro, desde logo, cando teña que facer unha reclamación, presentala por escrito, porque vostede cando ten unha reclamación no Concello lle pide ao veciño que vaya ao rexistro e que presente a solicitud por escrito, sí ou non? Ou que lle deixen encima da mesa sin registrar. Pois o rexistro e esa solicitude, desde logo, ten maior validez e pode saber cal foi a entrada, cal foi o camiño que seguiu esa solicitude e cal foi o fin desa solicitude. Mentras que as solicitudes de palabras, xa saben que as palabras as leva o vento. Entón, a min que estén instando aos veciños a que fagan as consultas verbales, pero incitándoos a que non presenten alegación, que non vale a pena, que hai cousas que se poden resolver sin alegar, que ao final as alegacións non se van a atender, porque o documento está pechado prácticamente, é falso, é mentira, e detrás está claro que hai unha estrategia, igual que nos compromisos de edificación. Entonces, nós o que queremos decir é que sexan transparentes, nós non estamos incitando a xente que alegue. Ahora, o que si digo e o que si vou a decir, e o teño claro, porque nós vamos a recorrer todas as parroquias electorales tamén, todas as parroquias da Estrada, as 50 parroquias vamos a recorrer, e o que vamos a decir aos veciños é, oye, se vostede presenta unha alegación, pode ser un dos 600 agraciados que lle van a aceptar a alegación desa bolsa que ten o Partido Socialista na mano. Pero se non a presenta, desde logo non a vai a ter. Eso é realidad. E aparte, populismo, señor Espiño, é ir cunha fotocopiadora cun ordenador polas casas dos veciños obligándose a alegar. Eso é populismo. E se non, preguntámoslle aos veciños de Riobó, aos veciños de Oca e aos veciños do seu entorno se é certo ou non é certo que vostede fixen as relacións para todos. Vostede sospeitoso normales de funcionamiento en un debate como me gusta ser. Vostede é sospeitoso de eso, non somos sospeitosos de eso. Entonces, pero non era que non se vai. Nos engañamos. Eu teño un minuto. E ustedes pero un minuto xa vai alá que pasou. Bien, pero eu creo que nos eu estou esperando. Eu non estou esperando. Eu creo que o que hai que facer, e eu difiro tamén nesa estrategia do goberno, do Partido Socialista do BNG, que hai que facer un plan que queira a Xunta. Eso é falso, porque na autovía, que está en exposición pública, hai outro criterio. Estamos nun dúas tramitacións importantes
En materia de exposición pública, autovía e plan xeral. Na autovía hai que animar a xente a que alega, hai que reunir os empresarios para ver se se dá incitado, para ver se se dá retrasado o proxecto de autovía. E, sin embargo, hai que facer autovía que queira a estrada, non a que queira a xunta. Pero, casualidade, no plan xeral ao revés. Hai que incitar a xente a que non alegue e hai que facer o plan xeral que queira a xunta, non que queira o Concello. Falso. Quen é responsable último e quen ten a responsabilidade de facer o plan xeral e de redactalo e de tramitalo é o goberno. E se vostedes non son capaces, terán que asumir a súa responsabilidade e deixen de poñer sempre a coletilla de que se está facendo porque a xunta ou o informe. Non, xestionen, que peso lle pagamos. Vostede ten unha boa dedicación exclusiva, señor Raquel. O señor López Doce. E o señor non, é bastante boa. Comparado, hombre, que diga eso nos tempos que corren, me parece unha frivolidade, que creo que non me da conto. Pero bueno, e o alcalde ten o que me parece é unha demagoxia bastante barata pola súa parte, porque creo que o seu soldo debe duplicar o meu. Non, pois está faltando a verdade outra vez. Non, digo que creo. Entonces, se me permite o tema dos sueldos. Vamos a ver, señor Campos, por favor, vamos a ver, os temas, eu entendo, e mire, isto é un programa de televisión, por lo tanto a mí interésame, lógicamente, se non está cómodo, aquí pode estar a dinámica, porque non é un pleno, non é unha situación formal, por así decirlo, donde hai que respetar unha determinada normas. Isto é un programa de televisión, donde toda aquela cuestión que se pode decir, por toda, o primeiro que faltou o respeto, e me chamo mentiroso foi vostede. Vostede rompeu o xeo, a partir de aí cantamos o debate. Pero o primeiro que faltou, señor Campos, señor Espiño, por favor, déxeme decir unha cousa, simplemente, máis que nada, por decirla. Mire, aquí estamos en un programa de televisión. A mí non me preocupa máis mínimo. Ademais, para toda a xente que nos está vendo, me encanta que vostedes discutan e se poñan verdes, se queren poñerse, porque ese é o seu problema. Eu o que quero é simplemente que a xente que nos está vendo saque tamén outras conclusións a maiores desas. Por suposto. E a primeira conclusión que quero que saquen, o que deben sacar, é a conclusión de que, polo menos, hai un medio na estrada, esta televisión, que se mollou para facer un debate. Se mollou, afortunadamente, a súa presencia. Se a súa presencia non había debate. Me hubiera gustado que estuviera aquí o alcalde. Non quiso estar. É o problema do alcalde, non meu. Se estaba en outro lado, pois perfecto, señor Espiño. Non hai ningún problema. Mandouno vostede e a mí non é suficiente. Porque é unha representación, neste caso, do alcalde do Partido Socialista. Para todo o grupo. Pois por eso, asunto arreglado. É dicir, nese sentido non teño ningún problema. Me preocupa un pouco máis que non este a concelleira do urbanismo, pero eso xa pois se non os partidos políticos en Europa non podía estar aquí. No, perdóneme, eu non estou invitando. É que o PP ten dos portavoces. Vamos a ver, se quere ahora, señor Espiño, se quere ahora discutimos como un monto de debate, pero non temos unha discusión, porque eu monto debate para a televisión da Estrada, e hasta o momento en televisión da Estrada, si decido eu, monto debate e invito a aquelas persoas que queren vir. As que eu quero que veñan. Algunhas veñen, outras non veñen. Arreglado. Aparte de eso, quero que a xente que nos este vendo, e de verdade que agradezo moito a paciencia que están tendo con nós, porque agora quero entrar no casco urbano. É dicir, Raquel, queda un minuto para o rural. Se queres aproveitalo, vou te tutear, perdóname. Sí, porque a veces estou afeitado a tutearvos a todos. Entonces, ainda que agora estaba mantendo as formas, incluso ao propio Espiño, tamén o trato de Espiño e non de usted, pero se quere, señor Espiño, non se preocupe, tratando de vostede. Pero un minuto, por favor, porque despois imos xa ao casco urbano, que tamén ten telita con anas. Ben, pois creo que coa miña breve intervención incluso podemos facer unha transición do que é o rural ao urbano. Eu, desde logo, penso que unha mentira, porque se repita moitas veces, non se convirte nunha verdade. Creo que se dou información suficiente, clara e transparente para que os cidadáns con interese en edificar o rural presentasen os compromisos de edificación. Ese compromiso, ademais, sirve para corrixir un problema que tiña o anterior documento con relación ao rural, que é xustificar a necesidade de que haxa áreas de expansión, porque hai demanda para construir, demanda de carácter inmediato, hai un compromiso que manifesta un propietario do solo para edificar a súa vivenda. É certo que o recorte no rural é amplo, pero tamén non é na vila. Eu tampouco me gustaría que a ciudadanía se quedase coa sensación de que se recorta todo o rural para favorecer a vila. Eso, desde logo, non é certo. Vamos a pasar agora a falar do casco urbano e eu, desde logo,
Gustaríame que admitisen tanto o señor Reboredo como o señor López que o número de vivendas que é posible edificar na vila e a tipoloxía desas vivendas, porque hai moitas deses solos urbanizables que en metros poden ter a mesma superficie, que agora levan unha ordenanza de vivenda unifamiliar ou de tipoloxía mixta, e antes era edificación en bloque coa edificabilidade máxima. É dicir, conxenear esas dúas cuestións é o que fixo posible que o documento que está a exposición pasase de ter unha previsión de que a estrada teña, unha vez que se desenvolva o plan, 150.000 habitantes, que eu creo que para todos é bastante irreal, a ter unha previsión de 30.000 habitantes, que a estrada, como seguramente saben, xa tivo 30.000 habitantes, non? A altura dos anos 30, tendo máis poboación que Vigo, Vilagarcía e calquera outro concello da provincia de Pontevedra, non? Bueno, pois aquí pechamos xa o que é o debate sobre o tema do rural, porque, repito unha vez máis, sempre digo o mismo e para min é moi importante. As conclusións son súas, sempre son súas. Aquí o que fan os nosos invitados é aportar as súas opinións, cada un ten as súas, é legítimo, pero as conclusións sempre son súas, e por lo tanto son vostedes os que sacan as conclusións oportunas que, ao gallá, ao final do debate, sexan realmente, por lo menos, clarificadoras. Non sei se beneficiosas ou non, porque eso xa dependerá de un futuro que non está, por lo menos na miña má. Imos ao casco urbano, supoño que tamén hai tela para manga no casco urbano, pero levamos, porque neste momento estamos en riguroso directo, pois quedan prácticamente 15 minutos xa para as 12 da noite, fíxese que levamos unha hora e pico, e estábamos pensando en facer un debate de unha hora, e xa vamos en unha hora e media. Entonces, bueno, a ver se é posible condensar en media hora o casco urbano, é dicir, simplemente en media hora, e se vostedes queren, eu non teño ningún problema en facer outro día, se é necesario, outro debate, e seguimos falando, pero vamos a intentar cerrar o debate en media hora. Empezamos porque me pedía a palabra o señor Roberto. Sí. Ben, en canto ao urbano, eu, antes de nada, quixera facer unha matización. É dicir, vamos a ver, eu estou aquí, hoxe en representación de como concelleiro non escrito, e portanto estou aquí porque sou invitado no, perdóname, pero sí, e eu represento a un 10% da población porque concorrían as eleccións electorais, por tanto respeto a esos electores. Pero bueno, tampouco me sorprende, señor Espiño, é dicir, porque vostede quere aclarar unha voz, quere acabar. Na política municipal non hai partidos, hai membros da corporación, vale? E eu sou un membro da corporación, por tanto respeto para a miña presencia nos debates, e que estou moi a gusto e agradecido por haber invitado. Pero evidentemente eso demostra talante, señor Espiño, talante democrático que vostede presume. Suelo urbano. Bueno, pois no suelo urbano topámonos de novo con outra das grandes mentiras do documento. É dicir, querese presentar a ciudadanía que, xo dixen antes, pero agora vou incidir máis, que se respeta estrictamente as directrices emanadas da denegación da aprobación definitiva, perdón, provisional do documento. E temos que dicir que é falso, que non se respeta. E non se respeta e é falso porque hai documentos. E hai documentos. Hai un informe. Hai previa a aprobación inicial, fecha 1 de 4 de 2004, asinado por o director xeral do urbanismo, señor Ruiz Soldevilla, na que dice, entre outras cousas, dice o seguinte: o plan xeral plantexa a ampliación do ámbito de solo urbano clasificado por as normas subsidiarias do 78 sobre zonas que se atopaban clasificadas como solo apto para urbanizar. En igual destas zonas consta que se desenvolvera o correspondente plan parcial. Como consecuencia, non procede a ampliación do solo urbano nesos ámbitos. Especialmente en SUNC 1, 6, 7, 8, 9. E dice, parcialmente pódese aceptar a clasificación como solo urbano non consolidado aos terrenos clasificados entre a rúa Antón Losada e a cidade. Saben vostedes tal, non? Terrenos situados nas marxes das rúas V, W, Y e Z, que ven sendo detrás da estación da antigua SEA. Treito da rúa 25 de xullo. Eso dice unha aprobación inicial, firmado polo director. Pero é máis, na aprobación provisional, perdón, na denegación provisional, di: como xa se indicara no informe previo á aprobación inicial, o plan propón ampliacións de ámbito actualmente clasificado como solo urbano sobre zonas nas que non concorren os requisitos expresados no artigo 11 e 12 da lei, por razón pola cal non se pode considerar justificada a clasificación de solo urbano proposta. E volvo a decir, ámbito SUNC 1, do que estamos falando, e logo di,
Punto 2. As zonas nas que se dan as circunstancias que expresa o artigo 12b se deben incluir na categoría de solo urbano non consolidado, como é o caso dos terreos vencellados á rúa de nova apertura dese ámbito. Por tanto, non é correcto que se está seguindo as recomendacións desa orden da Consellería. Pero máis, quero demostrar con isto que non foi un capricho do equipo redactor ou do goberno anterior clasificar ese sueldo desa forma, senón que foi por un imperativo legal que nos imponía a Xunta. Claro, ¿qué sucede? Que nos decimos que ahí se está a favorecer intencionadamente a uns veciños en prejuicio dos outros, e por tanto a edificabilidade que se traslada aí hai que restala de outros ámbitos, fundamentalmente do ámbito urbano. Pero nós tampouco nos opoñemos a esa clasificación, dixemos no medio de comunicación, pero nós decimos, si a nova Xunta ten outro criterio, pois vamos darlle o mesmo tratamento a todos os veciños e veciñas da estrada que están nesa situación. E entón, digamos, Rúa da Cultura, veamos, Avenida Contreras, parte da Avenida Contreras, Rúa Sampaio ata a rotonda de Figueroa, desde a gasolinera hasta a rotonda, ou frente ao campo de fútbol. Son ámbitos urbanizados, en su dato para urbanizar, sin o planeamiento correspondiente ou sin o urbanamiento correspondiente. Pero, evidentemente, nós temémonos que a Xunta non vai cambiar ese criterio. Temémonos. Porque se o fixera, tamén quedaría claro a intencionalidade política do goberno do bipartito da Xunta de Galicia en dictar unhas directrices contrarias ao que nos supoñemos que serían a dereito. E entón tamén terían sentido os viaxes que fixo reiteradamente o señor alcalde da Estrada e algún membro do Executivo local a Santiago para interferir na tramitación do plan. E tampouco estamos de acordo co suelo urbano para as zonas verdes. É dicir, nos entendemos, e así había ese compromiso, de que a ampliación dos xardíns era un punto de partida que estaba consensuado por todos os grupos políticos. E aluden vostedes que é que os xardín non podemos acometelos porque teñen un custo importantísimo para a súa execución. Miren, se vostedes, que non lles recomendamos no debate de presupostos, se vostedes o orzamento do ano 2007, 1.294.000 euros. Home, señor Reboledo. Por favor, 1.294.000 euros. Que votou a favor? Do remanente, estoy dicindo, señora, que vostede non entende. Entón, ese pillo fica aí dúas veces. Ou fixes un poquinho máis. Escoito con atención. Fixes un poquinho máis. Sen problema de atención. Está me interrumpindo, señora. Ou se fixe un poquinho máis, ou se non pasa desapercibida. Estou dicindo que non recomendamoslle a aplicación do remanente noutros ámbitos que vostedes aplicaron. E dicíamoslle que o remanente do ano 2007, 1.294.000 euros, máis o remanente do 2008, en torno a 1 millón de euros, máis o previsible que poderá haber no 2009, en torno a 1 millón de euros, xuntaría vostede 3.294.000 euros que serían suficientes para ir a esa inversión. Ten delito, señor Rebuelo. Ten delito, a manipulación. Pero ¿qué está diciendo? Pues es que usted es una mentireira. Permítame que teño que diga mentireira, porque son datos reales da liquidación dos exercicios. Quen votou a favor o ano pasado da distribución dos remanentes do ano 2007? Que defendía o BNG nese pleno? Por que votou en contra? Como venga vostede agora argumentando que depende outra aplicación? Que votou a favor, señor Rebuelo? Me deixa explicar o motivo da miña intervención? Home, pero é que está mentindo, descaradamente. Pero vostede quería que eu votase a favor para distribuir 550.000 euros ao plan xeral e 720.000 a obra no rural. Teño que votar. No, prefireu votar. No. Cero para o plan xeral. E agora ven aquí dicindo que había que reservarlo para o plan xeral. E que iso non se pode facer, home. Foi hai un ano. Foi hai un ano. Eres unha incoherente. Eu? Porque o que estás reclamando fai un pouco a López de non interrumpir está facendo constantemente. Home, que isto é flagrante, Reboredo. É que isto é flagrante, home. No, eu o que non podo, é dicir, non podo deixarche decir tamañas barbaridades permanecendo aquí impasible e que despois teña a palabra Espiño, teña a palabra López e cando vai a falar eu a xente que nos está vendo xa non se acorda nin do tema e quedan as cuestións sin responder. Vou dicirlo en voz alta. Estou dicindo que son datos que están na liquidación dos exercicios 2007 e 2008. Pero é que o seu voto foi necesario para que se aplicaran a esa finalidade e agora ven dicindo que quería que foran para outra. Pero como que o voto foi necesario? E logo non. Que votou a favor dese pleno?
Pero vostede, que foi a parte do goberno. Non, quería, pero quería. Non vou discutir deste tema con vostede porque evidentemente non ten razón. No, pero é que utilice outros datos, home. Estou dicindo que seguro que os ten. Estou dicindo que vostede se houvese destinado os fondos do Regulamento de 2007, os fondos do Regulamento de 2008 e os posibles de 2009, tería vostede 3.194.000 euros para ir a esa inversión. Porque cos fondos que recibiron dos FEIL, 3.800.000, máis o plan de diputación 1.600.000, máis o novo plan Zapatero que vai recibir ahora, que está en torno ao millón de euros. Fondo de inversión local. Fondo de inversión local, ben, pois tiñan vostedes suficientes, sin xestionalo, porque eso que non sei, se foi a materia de Reis, tiñan vostedes suficiente para acometer as obras que acometeron. E, por tanto, houberan planificado o desenvolvemento do plan xeral, como vostede antiguamente dicía que había... Claro, agora a responsabilidade do BNG. Os cidadáns eu creo que teñen memoria. Con todos os respectos, mire, non perdo os tempo debatindo con vostedes sobre aspectos que non... Home, si vou a ser breve. Vamos a ver, eu creo que temos que falar con claridade, non? Entón, a ciudadanía eu tomo bastante en serio e penso que non son pagos, non? Ou que non teñen memoria, non? Que son como os peixes que só recordan os últimos 3 minutos. Eu creo que os cidadáns, e ademais falando de cuestións tan importantes como o plan xeral, conservan algo máis de memoria. Hai unha cuestión, señor Reboledo, que podía vostede agora explicar, non? E ilustrar tamén o seu compañeiro señor Campos, non? Porque cada vez é máis Campos que López, non? Pero podía vostede ilustralo, non é así, non é así, incluso... Non será faltona, señora, que quede mal, hombre, de verdad que lle queda mal. É que non é tan elegante como vostede, con ese tono... Sí, mire, a ver, deixeme acabar a intervención. Señor López Campos. E aparte, eu alegro-me de escoitala porque leva 2 anos caladiña como un cubo metido no fogo. Leva sin falar 2 anos. Convidaronme a falar. Eu alegro-me porque como non ten representatividade a voz de seu amo, entonces hoxe deronlle participación nesta tertulia. Pero deixeme ir a cuestión que o mellor é o que a vostede non lle interesa que vaya. Sí, no, sin faltar. O señor Reboledo pode seguramente, como decía, ilustrarlle que hai 300.000 metros de solo que no anterior plan xeral que elaborou a DIU, esa empresa do señor Rosón Gasalla, que recentemente, bueno, é igual, non vamos a dispersarnos porque senón é peor, non? A Academia Galega de Seguridade, esa magnífica instalación que tanto desenvolvemento económico procurou os estradenses, foi computada como solo verde, espazo libre, dotacional e sistema xeral. Claro, eso non valeu porque a resolución da Consellería que ten aí explicoulle que eso é unha dotación supramunicipal e non se pode computar. Eso, entre outras circunstancias, son o que, señor Reboledo, fan inviable que o diñeiro que naquel momento se podía dedicar á ampliación dos xardíns hoxe haxa que dedicalo a zonas verdes, espazos libres e dotacionais dos sistemas xerais e locais que sustitúen o que vostedes trataron de colar, que era a Academia Galega de Seguridade como espazo ese na... Sí, no, vostede pode cuestionalo, pero iso está nos papeles, señor López, e pode contrastalo tamén, non? O que máis nos preocupa, como digo, igual que no rural, na vila, o solo industrial, que tamén poderíamos falar deso, pero ao mellor podemos facer outro debate para falar de solo industrial e infraestructuras, non? Porque eu creo que é un debate moi necesario para, bueno, eu creo que os cidadáns tamén reflexionan sobre esas cuestións e tamén lle interesa saber cal é a posición de cada quen en relación a... No, digo que o solo industrial é unha cuestión moi necesaria no noso concello, igual que a posibilidade de construir no rural, e tamén a necesidade que temos no casco de solo, pois por exemplo, para o xulgado número 2 que está enclaustrado no edificio, bueno, no anexo do edificio de usos múltiples, o solo que necesitamos para ter un centro de día no noso concello, o solo que necesitamos para o novo centro de saúde e o solo que se necesita para a edificación de vivendas, desenvolvemento do que é o casco urbano, aparte dese
os aparcadoiros en superficie, que agora, señor Reboredo, están no plan xeral que está en información, que non estaban antes, e así como outras dotacións. Eu creo que temos que poñer nunha balanza o que trae de beneficioso a aprobación rápida do plan xeral os estradenses, non, e o que lle supón aos estradenses non contar cun plan xeral. Eu creo que a balanza se inclina, creo que os estradenses están de acordo con que a estrada ten que ter da maneira máis rápida posible un plan xeral de ordenación municipal. Eu, por a miña parte, desde logo, lamentar o nivel ao que chegou o debate, ou sin debate, ou indebate, porque, bueno, eu teño por debate outras cuestións, e outras formas de actuar, e outras formas de organizar o tempo e o espacio e levarlle mensaxes claras aos ciudadanos. E eu, polo menos eu, me dá a sensación, o día comentaba nunha reunión que me deran un GPS porque se levaba un pedazo perdido e en este mes empezou a estar perdido, e me imagino que estarán os ciudadanos despois de casi 2 horas. Evidentemente se dicen cousas e se soltan así por ese populismo chabacanero que decía antes, e se entra en contradiccións as afirmacións que se fan ao principio dicindo que é necesario un plan e logo se dice que este plan non vai servir para nada. Se non sirve para nada, diga vostede que vai votar en contra, e punto. E, bueno, en calquera caso, sobre o aspecto do casco urbano, da vida da estrada, non vou entrar en matizacións técnicas da mesma. O que sí sería que os ciudadanos van a agradecer moito o que este plan vai a representar para o desenvolvemento da trama urbana da vida. Evidentemente, estimos un merdo lastroso, casposo, e que non o califico eu, é dicir, califícano técnicos de urbanismo e, ademais, de toda a confianza superior para vostedes, do Partido Popular, ademais, que dicen que a estrada é o paradigma do feísmo urbanístico en Galicia nas vidas dos últimos 30 anos. Despois de Carballén. Eso, que digo che dun de la liga. Donde foi alcalde. Estamos falando da estrada. Desde logo, esta consecuencia de un urbanismo caótico dos últimos 30 anos que non fixeron por crear ningún espacio de encontro dotacional, de ser, donde os ciudadanos puderan sentirse a gusto. Foi un crecemento anárquico, cada un dos intereses especulativos interesaban, e nesto quixera fazer incidencia no que recordaba antes o señor Reboredo, porque parece ser que debemos ser o corno o demo con cornos para favorecer a un determinados veciños, se era na solicitude de edificabilidade nos núcleos rurais, pois tamén agora favorecemos a outros veciños no casco urbano. Mire, eu creo que non houve interferencia ninguna política co equipo relator a hora de fazer o seu traballo. E isto se fixo con criterios técnicos e xurídicos. E eu non sei se cambiaron a súa opinión os técnicos da Consellería ou non. Só les digo que o equipo relator, o propio alcalde, se reuniron cos técnicos da Consellería, que a secretaria xeral en concreto, e esta puxo un técnico da Consellería a dispor, en coordinación co equipo relator, para sacar adiante o plan axustado a esas normas dimanadas da orden do 5 de maio. Por tanto, vamos, de que se está incumplindo e que dicen que taxativamente se están seguindo as directrices e que se axustan as normas, pois eu non son capaz para valorarlo. É unha interpretación. Estou dicindo, o equipo redactor estuvo en contacto permanente co técnico que puxo a Consellería e me imagino que algún poder e algunha capacidade de orientación tería para o equipo sacar ese traballo. En calquera caso, o que sí é certo é que o desenvolvemento previsto no suelo urbano da vida da estrada ten previsto unha trama perimetral con dos grandes viais que van a humanizar, que van a crear espacios de encontro, que van a crear espacios de lecer, que vai a ser un espacio urbano moito máis agradable, moito máis distribuído en todo o seu perímetro e non conxestionado a un punto único como foi as consecuencias que nos trouxeron o ámbito ou as actuacións anteriores. E eu creo que nese sentido, actuacións de humanización, de busca de lugar de encontro, como pode ser xa en estes momentos, o servicio da Praza do Mercado, a Praza da Feira, e as áreas que se van a crear en torno a estes viais van a fazer que os cidadáns teñan
donde recrearse, donde pasear, donde facer actividades lúdico-deportivas, e van a ter un espacio urbano moito máis humanizado e moito máis capacitado, porque pensemos que tamén prevé a humanización de un gran vial que congestiona en estes momentos o tráfico no centro da vila, como é a Avenida Benito Vigo. Unha vez construídos estes dous viais, evidentemente o centro do pobo quedará minimizado realizado o tráfico o uso interior e non o paso hacia outros términos municipais ou incluso fora da propia provincia, e teremos unha vila moito máis accesible e, desde logo, onde será moito máis agradable pasear, charlar e disfrutar da vida, que é o último de contas o que ten que perseguir un planeamento urbanístico. Non é a especulación, non son os intereses particulares de persoas moi concretas, senón o interés xeral. E os cidadãos da estrada saberán e verán que nesto sí que poden poder vivir moito máis a gusto, moito máis armónico e moito máis saludablemente. Bueno, eu tamén, intentando aproveitar o tempo e indo directamente ao grano, espero non extraer das declaracións do señor Espiño con isto da humanización e isto tal, que non van a seguir empedrando o pueblo como levan empedrando nos últimos 6 meses, porque desde logo seguramente a este ritmo cubrirán de pedra absolutamente todo o Concello. Espero que teñan tamén algo de sensibilidade cos espacios e con outro tipo de materiales que se poden utilizar no Concello. Humanizar non é empedrar, tamén se poden facer outro tipo de cousas e tendo unha carpintería aparte, unha industria do moble tan importante, tan puxante aquí na estrada. Non vamos a falar tamén das contratas a empresas recién creadas e a empresas destas que cambian o obxecto social do xe pa mañán e se lle contratan ao Panfeil, que iso vai na súa transparencia. Iso é, a transparencia súa está acreditada nese tipo de contratacións, que fala vostede do amiguismo na contratación, os cambios de tribunais, todos esos problemas que lle surxen a vostedes últimamente no Concello, no cual, pois, evidentemente, se o BNG chega a estar na oposición, poñería o grito no ceo, pero como son amigos e o BNG é a voz do seu amo agora, pois desde logo xa se sente representado polo Partido Socialista e é lógico que non abra boca porque lle vai un sueldo, por lo tanto nos entendemos. O que está claro é que mellor non sería, eu reconozco, señor Espiño, que ten vostede razón, mellor non sería se nos criticásemos porque temos espírito crítico, pero somos oposición, o plan, e vostedes defenderán o plan, pero que vostedes o único que están falando é intentar evitar o debate, intentar non falar do documento, ven aquí a darnos agora unha clase, outra clase magistral sobre a filosofía de vida, todo nos parece moi ben, todos somos moi amigos, todo é moi bonito, a estrada é preciosa e todos nos podemos levar de maravilla. Pero, realmente, o objeto do debate non é ese. Eu entendo que vostede non queira evitar este debate, pero o objeto do debate é que vostedes, despois de corrixir un documento, siguen corrixindo, traballando sobre o documento que tanto parece que lle pon os pelos de punta a señora López Doce, pero é o documento sobre o que están traballando vostedes para aprobar o plan xeral, non se olvide, a herencia de Rosón é o documento no que vostedes están traballando. Entonces, non fale tan mal del, porque ao mellor está falando mal do seu documento. É un tema un pouco sin sentido, pero o que lle quero recordar é, mire, vostedes o que fan no casco urbano é exactamente o mesmo que fan no rural, o mismo, pero con unha diferencia, aí sí hai unha diferencia, e é, vostedes teñen que rebaixar poboación. Pero a Xunta na súa orde non cuantifica a reducción de poboación. É unha falacia. Non cuantifica, non di canto hai que baixar a poboación, di que 150.000 son moi desproporcionados e habría que recortar. Pero hasta onde hai que recortar? Son 30.000, como dixo vostede, e espero que se equivocara, porque as cifras que teño son 36.000 ou 37.000, me parece, pero bueno, son 30.000 como dixo vostede, son 36.000 como di o Partido Socialista, son 50.000, son 80.000 ou son 20.000. En cuanto cuantificamos o tema? Entonces, aí xa hai unha estrategia política e xa hai, desde logo, unha decisión política tomada. Entonces, a donde levan vostedes esa decisión política? A conseguir que toda a vida estupenda e maravillosa que nos vende aquí o señor Espiño da súa xestión se vai a convertir en un cuello de botella. E por qué? Porque no momento, no plan xeral anterior, se pactaban ou se negociaban uns desarrollos cunhas edificabilidades, evidentemente o urbanismo, eu entendo, comparto con vostede, señor Espiño, que non pode ser todo especulación, pero, hombre, eu vexo, non sei, o Partido Socialista sempre demasiado preocupado porque os empresarios ganen diñeiro, os empresarios teñen os seus negocios, e un promotor que construye viviendas ten que ganar diñeiro, evidentemente, porque non o vai a facer, non é unha ONG, nin vai traballar para usted gratis para facerlle viviendas aos pobres. Está claro que son empresas e teñen que gañar diñeiro. E para gañar diñeiro teñen que ter un urbanismo coherente.
E para desarrollar o urbanismo ten que haber unhas normas claras e unhas normas que desde logo fixen unhas regras do xogo que sean boas para os dous, porque mire, eu digo a vostede, e eu traballei nun banco, un negocio non é bo cando é solo bo para un, nada máis. E iso coincida comigo tamén. Vámonos ao final, vamos a poñer de acordo todo. É así. Os negocios son bons cando ganen os dous, non? Pois en este urbanismo, desde logo, solo gana unha parte. Solo gana unha parte. E vou explicar, mire, vostedes recortan os suelos urbanos, os suelos urbanizables delimitados, incrementanos en 300.000 metros cuadrados e recortan os suelos urbanos non consolidados. Que ventaxe, que particularidade ten? Que os suelos urbanos non consolidados teñen máis edificabilidade e menos cesións. E os urbanizables delimitados teñen máis cesións e menos edificabilidade. É máis difícil de executar. Muy ben. Pero que fan ademais? Baixenlle a edificabilidade, o volumen de edificación a todos os suelos. Polo tanto, eu dixenlle que usted mentía. Vamos a ver, señora López Doce, usted mente, e eu confirmo que usted dixo os cidadáns que rebobinen, que mañán cando se repoña este debate presten atención. Non perdas formas, mire. Eu vou explicar outra vez porque o teño aquí apuntado. Mire, eu dixenlle que vostede mente, e minte ademais, e sigue mentindo cando dixo que o Pexón reducía suelos urbanizables delimitados. Minte, e está mentindo. Non me expresei non me expresei con claridad. Pero non me interrumpa, por favor. Expliquei yo mellor. Eu dixen que vostede mentía cando decía que se baixaban os suelos urbanizables delimitados. Suben 300.000 metros cuadrados. Que os metros son unha cousa e a edificabilidade é outra. Vostede acaba de manifestar que a edificabilidade se baixa no caso. Señora López Doce, eu non vou a perder o tempo co BNG, déixeme continuar, porque non vou a seguir con vostede. Non vou a perder o tempo máis con vostede. Quero dirixirme ao Partido Socialista. Eu dirixindo ao Partido Socialista supoño que vostede se sentirá representada. Leva 2 anos sentíndose representada. Pero para que fala continuamente do BNG? Estou no uso da miña palabra e vou a seguir continuando. Entonces, o que quero dicir é que baixen as edificabilidades e, polo tanto, que fan é que os desarrollos sean menos rentables. Pero, ademais, fan outro factor que é o mismo e aparte o mesmo modus operandi que están facendo no rural. E é que collen e os sistemas xerais, que son as grandes circunvalacións, os sistemas que afectan a totalidade do desarrollo, repercutenllas aos veciños propietarios dos terrenos. O cual é un feito extremadamente máis grave todavía, porque por encima de baixar as edificabilidades lle repercuten os costes non só dos sistemas locales, que son os seus desarrollos internos, sino de todos os sistemas generales para darlle viabilidade ao documento do Plan Xeral. Claro, así é como gestiona a izquierda en Galicia, máis a izquierda de España. Hago yo que pagas tú. Esa é a política do Partido Socialista e do BNG. Eu invito e ti pagas. E paga o veciño os desarrollos que son generales para todo o documento. E aí é onde está un dos cabalos de batalla do Plan Xeral e é onde vostedes están equivocándose na forma de xestionar. Porque por encima de baixar de edificabilidades, se lle meten esas cargas, os desarrollos son menos rentables e non vai haber nadie interesado en poder desarrollar os seus suelos. Pero ese é un dos temas importantes deste plan. Despois, hai outros temas que son preocupantes tamén. Por exemplo, eu casi me atrevería a decir, e coincido co señor Reboredo, de que este é un plan inconstitucional e vostedes que son tan defensores do Estatuto da Autonomía e do supoño da Constitución, eu entendo que este é un plan inconstitucional. E eu digo porque todos somos iguales en dereitos e deberes. É un artigo da Constitución, como ben saben. Pero, sin embargo, vexo con preocupación que iso non se recolle no documento do Plan Xeral, porque hai solos que se clasifican como urbanos, cunhas edificabilidades 3 veces superiores que lle corresponden, eliminando, porque aparte está cuantificado, señora López Doce, con esa actuación, poñéndolle na man desos propietarios particulares máis de 3 millóns de euros e evitando cesións por valor solares, por valor de 14.000 metros cuadrados, por volumen de 14.000 metros cuadrados, na man de propietarios con nombres e apelidos, e, sin embargo, que nós o valoramos positivamente, e se somos se son vostedes tan generosos, o que debían de facer era coller e facer con todos igual, café para todos. Todos os suelos que estén nas mesmas condicións, iguales en dereitos, iguales en deberes. Todos os suelos que reúnan as mesmas características, suelos urbanos consolidados. Café para todos, somos a izquierda, somos generosos e, desde logo, permitímonos o luxo de poñer nas mans de 4 propietarios un patrimonio ou un valor superior aos 5 millóns de euros. Nunha decisión política. Supoño que para calar algunhas voces ou para que, curiosamente, no pleno se levanten como primeiros
E as persoas que utilizan o regulamento de participación cidadá para, curiosamente, sin ter que preguntarle nada ao goberno, lle vayan a preguntar ao portavoz do Partido Popular sobre os aspectos do peixón, que xa ten tela o asunto. O sea, que veña Edru ao pleno a defender agora o Partido Socialista. O que pasa que esos son os compañeros de viaxe que elixe o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. A Edru, desde logo, para nós, é unha asociación que se representa a sí mesmo e o papel que representou durante este tempo ten un pago excepcional na xestión do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego e, polo tanto, deberán de asumir esa responsabilidade. E, por encima, tomando esa decisión, están incumplindo a orden da Consellería, que é clara e contundente en ese aspecto. Ningún suelo rústico pode ser clasificado urbano consolidado sin a xestión urbanística dun plan parcial. Pono ben claro a lei, vostedes siguen insistindo no tema. E eu, ademais, eu dixen no pleno, eu digo ahora tamén, eu tamén me reunín con Edru. E eu sei o decálogo de condicións que puxo Edru encima da mesa para silenciar o plan xeral e non revolucionarse. E que punto por punto, os 10 puntos que puxo Edru están recollidos no plan xeral. O casualidade. O casualidade. Pero bueno, é un precio que terán que pagar vostedes, eu teño claro. Pero falamos dos xardíns, da ampliación dos xardíns, claro, o criterio ahora, desde que e eu falo claro, o sea, desde que se suspenderon licencias para intentar evitar unha construcción de xardíns por unanimidade do Partido Socialista, vostede estaba, vostede tamén, por unanimidade para suspender licencias para que non se construíran no xardín, de repente agora collemos, damos un cambio de timón, como gobernamos, cambiamos o discurso e automáticamente nos olvidamos dos xardíns e iso é un proxecto inabordable polo plan xeral e inasumible. Mire, digolle máis, que a operación de Antón Losada conseguían, en vez de poñerlle 3 millóns de euros na man e un solar de 14.000 metros cuadrados dándolle suelo urbano consolidado, se o meteran dentro do suelo urbano non consolidado, conseguíamos o diñeiro para comprar os xardíns e matábamos dos paxaros dun tiro. E desta forma están poñendo o diñeiro eles e estamos quedando sin xardíns. Eso é a xestión do urbanismo e no casco urbano. Ben, xa é a segunda vez que sale a cuestión de que da unanimidade no tema da suspensión de licencias. Nada máis. Vamos a intentar ir rematando, porque son neste momento cuarto, as 12:15, entonces vamos a darnos margen de 10-15 minutos, non pasa nada, repito, temos tempo, pero vamos a intentar ir rematando. Claro, Faixes de largos, señor Espíño. Vamos a ver, simplemente eu quero recordar, porque a mí gústame ser sincera e non... Sí, señor López, eu podo confundirme, o que non minto é as sabendas, como eu creo que está facendo vostede, non? Cando se acordou por todos os grupos políticos a suspensión de licencias voluntaria antes da obligatoria, eu creo que nese momento quedou ben claro que había vontade de que se aprobase o Plan Xeral de Ordenación Municipal, porque foi unha decisión de moito calado. Pero eu tamén me gustaría, porque non sei se dixo públicamente en moitas ocasións, recordar que había un informe do equipo redactor, e o señor Reboredo creo que non me vai a desmentir, porque non creo que vai a ser así. Había un compromiso e un informe en comisión informativa do equipo redactor de que esa suspensión iba a durar 3 meses, certo, señor Reboredo? 3 meses iba a durar aquela suspensión. Non, dixo que iba a estar lista a documentación en 3 meses. Esa era a cifra, a data coa que barallábamos e coa que todos os grupos tomamos a decisión de apoiar a suspensión de licencias, de apoiala, porque a decisión nunha maioría absoluta non necesita o apoio da oposición, evidentemente, para adoptala. Eran 3 meses o que ian a estar suspendidas as licencias hasta o momento da entrada en vigor da suspensión obligatoria pola fase de tramitación na que entraba o plan xeral. Todos sabemos o que pasou. En todo caso, señor López, eu creo, vostede recorda seguramente que o seu predecesor, o anterior, o señor Campos... O Arca foi o predecesor, foi o portavoz do partido. Non, pois eu pensei que o portavoz era o señor Campos. Estás equivocado. Ben, pois rectifico. O señor Campos, que é o que me quero referir, chegou a uns compromisos cos propietarios que lle cederon gratuitamente ao Concello os terreos para a apertura da rúa Antón Losada. Nós, cando ese tema estivo en cuestión no Concello,
apoiamos que o señor Campos cumplise a súa palabra, porque desde logo no BNG seguimos mantendo que hai que cumplir a palabra dada, e senón non dala, e senón non dala. Ese é o pacto co Partido Socialista, firmado fai hoxe exactamente non me trate de desviar. Vostede non lle interesa o que estou dicindo o señor Rodríguez. Pepe, que encántame que me tutealo tamén, pideume que fose concisa, entonces vostede non veña a liar para... Coñece vostede isto, non? Isto coñece vostede. Sí. Está aí a miña Moi sinatura. ben, e sabe no que se sustenta este pacto, non? Sí. A palabra dada. Na tramitación do proxecto. Non, na aprobación un ano. A palabra dada. Esa é a súa palabra dada e no que cumple vostede. Ben, bueno, vamos a ver. Hai cuestións que son incumplibles por falta de vontade ou por atrancos, e hai cuestións que non son cumplibles por outras circunstancias, que é o caso. Pero bueno, volvendo á cuestión. En todo caso, eu gustarame estudar e analizar con calma as alegacións do Partido Popular, as do señor Reboredo e as do señor Torres, se acordan presentadas. Ben, e contrastarémolas coa resolución da Consellería de Política Territorial, como vostede pode facer neste momento coas que presentou o BNG, e a resolución de maio de 2006. Non vamos a citar outros documentos. En todo caso, o equipo redactor, a Conselleira de Urbanismo, nalgúna ocasión, incluso o propio alcalde, reuníronse cos técnicos da Consellería que lle deron o visto e prace a este documento que está en exposición. Non estaba na reunión. Ben, pero eu, en principio, salvo... Non fe cega, pero en principio non dubido. Vamos a ver. Deixeme acabar e despois respóndolle, señor López. Eu non teño por que cuestionar que me están mentindo se non teño motivos para ello. Eu, en principio, cando alguén me din unha cousa, presupoño, salvo que sexa como vostede, que vexo, efectivamente, salvo que sexa como vostede, creo no que me di. En todo caso, veremos a resolución da Consellería. Eu, por último, simplemente quixera insistir en que o BNG sigue insistindo na necesidade, na urxencia de que a estrada conte con plan xeral. Eu non sei se xa se comentou públicamente, hoxe chegou ao Concello o primeiro informe sectorial favorable ao plan xeral. Pedíronse 23 informes, hoxe entrou por rexistro o primeiro é favorable. Eu creo que é un paso importante para o futuro da estrada, señor López. É o primeiro, é favorable, e veremos... Pois neste momento non lle podo decir porque non me quedei con que organismo é, pero é favorable. É o primeiro. Ben, vostede prefire facer esa lectura. A cidadanía verá quen quere que se aprobe o plan e quen non quere. Eu prefiro facer unha lectura positiva. Chegou xa o primeiro informe e é favorable, dame igual de quen sea. Vostede veu o número do Pexón? Escoitou a intervención que fixen eu e sigue defendendo o plan xeral. Home, que vostede unha sarta de mentiras. Unha sarta, os números que eu acabo de dicir, unha sarta de mentiras. Unha sarta de manipulación. Entonces, no, pero perdón un momento, porque entonces o que é unha manipulación ou unha mentira é o documento do plan xeral, evidentemente, porque os datos están extraídos sin ningún tipo de maquillaxe nin retocaos deste documento. Se o meu é unha sarta de mentiras e manipulación, entonces confírmame que o plan xeral é unha sarta de mentiras, é unha manipulación e un documento infumable. É o que me está confirmando na súa intervención. Vamos a darles agora un minuto, pero polo reloj, un minuto a cada un de vostedes, un minuto. Esta vez sí. Por unha vez vamos a facer como a televisión española, 59 segundos e cortamos o micrófono. Bueno, creo que se chama 59 segundos, non? Bueno, pois un minuto, por favor, para simplemente en ese minuto terminar o debate, porque rebollo guante, faremos máis debates, quizá non tan longos, pero faremos máis debates. Señor Espiño, empece. Pues que se mezclaron tantas churras carmelinas aquí que isto máis ben parece un galiñero alcoholizado que un debate de xente civilizada e que vean, digamos, a facer unha exposición clara e nítida aos ciudadanos de distintas posturas que poden estar confrontadas, pero que por lo menos sexan respetuosas. Pero eu que quixera matizar algo, é dicir, os números son como se te dicen.
Evidentemente, se vostede me dice que pasar de 150.000 habitantes a 38.000, como contempla o plan, bueno, eso indica claramente que vostede de números, ainda que os manexa, non ten puñetera idea, con perdón da expresión, porque mire, de demografía, e hai uns parámetros de expansión ou de recesión dos movimientos demográficos que están fundamentados nos estudios que son universais. Entende incluso pues, as tendencias, movilización temporal, inmigración, emigración, natalidade, mortalidade, etc. ¿no? Pero iso vostedes non ten en conta. E cara ao tema das rotacións e os serviz e da repercusión que vostede fala e das consecuencias da política da esquerda. A política da esquerda precisamente o que fai é buscar cargas equitativas e o reparto de distribución de cargas e de beneficios entre todos os cidadáns. Se a Estrada houbera tido un goberno de progreso nos últimos 30 anos, non tería que dotar agora de estándares de equipamentos, dotacións, zonas verdes e viais, como ten que dotar, con cargo a todos os cidadáns, porque houberan todos os que edificaron ata de hoxe, houberan tido que poñer da súa parte para esas zonas verdes, para eses aparcamentos. Ese principio básico do urbanismo, reparto xusto de cargas e beneficios. Solo urbano consolidado. Por favor, hombre, fale con propiedad. Señor López Campos, un minuto. É que, vamos a ver, usted, o desarrollo urbanístico da Estrada, o solo urbano consolidado, onde están os aproveitamentos urbanísticos, señor Espiño? Por moito plan xeral que teña. Hai 30 anos na Unión de Santiago, o solo urbano consolidado. Pues, nas normas subsidiarias estaba. Nas normas subsidiarias estaba, se non se podera ver. Podríamos ese planeamento. Por lo menos sea vostede coherente e sea sensato co que di. O que está claro é que hai unha cousa. Na súa intervención, eu non sei se diría 10 palabras do plan xeral. Eu sei que ven aquí, incómodo, estuvo incómodo entre todo o debate, parece que isto é unha pérdida de tempo, desde logo o seu equipo, non, xa, bueno, así, esa é a súa democracia, o seu talante, e o demostraron tamén durante un diputado na oposición non vale para nada, e con frases célebres que pasarán a historia, sobre todo o que acertan sobre elas. Pero o que está claro é que nós queremos un plan xeral, pero é certo que creemos que no período de exposición pública nestes meses é o momento de mellorar ese documento, de facer un documento máis ambicioso, un documento que permita recoller a nosa realidade, a realidade da Estrada, do noso rural e do noso urbano, e que permita, desde logo, ver cumplidas as demandas e as necesidades dos nosos veciños e dos empresarios. E, polo tanto, o que pedimos e o que queremos é que o documento se enriquezca nas alegacións, que se enriquezca mentres que os veciños presenten as súas alegacións, que son os que coñecen o territorio, os que coñecen as súas aldeas, e a partir de aí que o goberno faga unha reflexión que module o seu mensaxe e que module as súas formas e que presente un documento ambicioso, transparente e para todos, que sempre foi o que pide o Partido Popular. Señor Robredo, un minuto. Bueno, pues máis ou menos un minuto. Eu solamente creo no que vexo e o que se ve o que está escrito. Eu tuve en acceso os compromisos, o documento de cesión dos terrenos da apertura da Tolosada, e está firmado polos seus propietarios, e en ningún pacto do documento fai referencia a que eso van a ser Suárez, porque non poden ser Suárez, porque por la lei non podía ser Suárez. Por tanto, o que firmou as sabiendas do que está, pero eu fío solamente do que está escrito. Mire, informes favorables, na boa, pero co plan anterior, na transición anterior, foi enviada a Xunta con todos os informes favorables, con 23 informes favorables dos organismos sectoriales. Por tanto, menos os que faltaban. Bueno, sí, pero ¿qué falta? O de medio ambiente. Por favor, ¿Cómo que de medio ambiente? Home, está aquí. ¿Cómo que de medio ambiente? O sea, que no momento non había que fazer o informe medioambiental. Perdón. Senón non acabamos. En definitiva, mire, este documento non satisface as necesidades do Concello da Estrada, é demasiado regresivo. Eu coincido tamén con López en que esperemos que na exposición pública os veciños fagan aportacións para mellorar ese documento e, por tanto, se recollan no maior parte do posible un plan ambicioso para dar cabida aos veciños da Estrada. Entón, se non é así, os veciños non van a apoiar este plan. Un minuto tamén, por favor, máis menos. Vou a procurar incluso que sexa menos. O señor Campos, xa para finalizar, falaba de que non sabía, é dicir, a orden da Consellería non decía cal era o límite poboacional do Concello da Estrada. Eso evidentemente é así, porque quen ten que decilo é os estudos sociodemográficos que ten que incorporar o propio plan xeral. Simplemente quero recordarles, seguro que o releu ademais recentemente, que o plan xeral que propuxo a aprobación o señor Reboredo e o Partido Popular. Deixeme acabar, vamos a ver, eu pretendía usar solo un minuto, vamos a ver. Entón, claro, ese plan era para 150.000 habitantes a nivel de metros, 51.000 vivendas.
51.000 vivendas. 150... Vamos a ver, déxame falar, por favor. Pero se está interrumpindo o señor Espinho. No, está interrompendo usted. Eu se queren seguimos, de verdad, eu se queren seguimos. No, vamos a ver, eu creo que os cidadáns non creo xa que queden moitos véndonos. No, eu creo que están todos. E aí Bueno, estás acordando da miña familia. Non o sei, en todo caso, pero bueno, é que teño 51.000 vivendas, 150.000 habitantes, previsión demográfica, na hipótese máis optimista, 24.000 habitantes. É dicir, eu creo que é razonable prever alrededor de 30.000 no período de desenvolvemento do plan. É dicir, pode mellorarse. Efectivamente, eu tamén quero facer neste minuto final unha invitación, porque outra cousa non se pode facer, non? A todos os cidadáns que se acheguen ao teatro principal, que pregunten aos técnicos que están ali para asesorarlos, que comproben como está o plan xeral na páxina web do Concello da Estrada, que está ali colgado, poden acceder a él, informarse ben durante 2 meses, hai tempo suficiente para que presenten alegacións, que non se, é dicir, que presenten as alegacións que lles consideren oportunas, tantas como estimen oportunas. É un convite que fago. Finalmente, podería matizar bastantes máis cuestións. Hai unha referencia que vostede fixo o señor Campos 3 veces o meu soldo. Eu quero recordarlle que eu teño un traballo fixo nunha administración pública, son diplomada en traballo social e eu non vivo do que cobro no Concello da Estrada. Eu, cando deixe de estar no Concello da Estrada, bueno, si vivo mentras estou nel, ben, vale, evidentemente vivo do meu salario como todo o mundo, pero quero decir que eu mañán deixo o Concello da Estrada e cobro o mesmo que estou cobrando agora. Non é mal remate, mal remate. O remate non é ese. No, que non sea ese. Vamos a ver os papeles que dicimos fai 2 anos, e depois, cando vexamos, creeremos. Se queren facemos outro debate sobre o todo de Raquel, pero eso é outra historia. Remate, por favor. Só quería darle as grazas á Estrada Televisión e a Pepe Rodríguez por ternos convidado e darnos esta oportunidade. Eu creo que, inda que en determinado momento nos alteremos e teñamos unha palabra máis alta que outra, creo que é positivo que nunha reunión en común todos teñamos ocasión de dar as nosas opinións. Grazas a ti pola organización deste debate, aos cidadáns por ter a paciencia de aturarnos. Pois moitísimas gracias, Raquel. As gracias quero lle dar eu, evidentemente, a todos vos. Esta televisión é un proxecto, como todos sabedes, personal, un proxecto de unha xente que está traballando aquí. Pepe está, pois, que o realizador ahora mesmo, que xa me está dicindo hai media hora, Gonzalo, pero se me dixeches que vai ser unha hora e cuarto como máximo, e ademais Doblegué, que está tamén por aí nas cámaras, en todos que están facendo un esforzo grande para manter unha televisión que non deixa de ser unha televisión privada, pero ao mesmo tempo unha televisión que pretende na Estrada ser un punto de referencia. Sei que é difícil, é un proxecto de un cabezón que son eu teño moi claro, pero tamén sei que a Estrada merecese de verdad ter un medio de comunicación como este que está neste momento sendo xa con moita diferencia o máis visto e tamén xa o máis escoitado de toda a comarca. Pero eu agora non quero perder ni un segundo máis. Moitas gracias a todos vostedes por estarnos seguindo. Sei que a história aínda así viñeronme dicindo fai un momentiño que en internet colapsamos, o sea que, polo tanto, eso é un dato importante. E o máis importante é que non hai conclusións. A conclusión non deixa de ser a súa, a conclusión é a do cidadán, a conclusión é a do persona que vexa o plan, que alegue, se ten que alegar o que considere oportuno para alegar, senón que non alegue, e en todo caso, cando se aproba o plan, e o agallá se aprobe o plan, e sexa de verdad o plan, non sei se mellor ou peor, pero o plan que permita levantar un pobo que está morrendo, pois sexa realmente un plan que satisfaza a maioría dos estradeses. Sei que hai moitos intereses, nos petos das xentes non se deben meter os cartos, hai a man, os cartos sí, esperemos que sí, non vitallos, pero sobre todo o máis importante é que a mí gusta usar unha frase que con ela quero poñerse a punto final. Mañá seguro que sale o sol, e probablemente mañá salga o sol. Boas noites, gracias
unha vez máis por sintonizar esta televisión. Pero moitas gracias a todos vos. Igualmente.